A ver, grupo de traballo de apertura. Dase conta dos encontros, a actividade realizada, bueno, as cousas que se fixeron esta semana, desde a última, que foron unha reunión con os todos os oficiamentos, e estuvemos nunha mesa redonda no Carneiro Arado, bueno, organizado polo Carneiro Arado, unha asociación de Lugo, que estaban representantes de todas as mareas, e estuvo falando Martiño Xosé. E, bueno, falaron así un pouco da marea galega, pero, bueno, sin acordar nada, era un pouco de ver como foi o proceso hasta ahora de cada vila do país e bueno, como se vería desde cada año facer que houbera unha marea galega e, bueno, cada un os seus puntos de vista e quedou bastante claro que as mareas, hai algunhas que sí que están máis a favor, outras máis en contra de liderar ese proceso, non? Máis ou menos. Unhas son máis pesimistas. Unhas son máis pesimistas, outras están super a tope co tema, pero, bueno, nós teremos o que debater cando vexamos que temos que tomar unha posición con respecto a eso. Bueno, tamén hai un manifesto, Encontro Cidadán por unha Marea Galega, que, bueno, tamén se tratou aí, pero, bueno, eso, podelo ver, hai un Picampaz aquí, picampaz.com/encontro por unha Marea Galega. Bueno, se non creo que é marea.gal, pero, bueno, aquí supoño que haberá algo máis. E despois, bueno, aquí está no punto dase conta da posición do grupo de traballo en relación á manifestación unitaria do 25 de xullo, pero estuvemos mirando hoxe e o resto do grupo non dixeron casi ninguén nada. Entón, vou mirar agora a ver se contestan os que faltan e xa vos digo agora nun momento cando lle toque a outro. Legal e finanzas. Das contas do que temos que facer. Pero Todos os sectores se me facer un inciso. Manifestación unitaria aquí, pero non hai nada. Hai un manifesto, non sei se ao final todos se puxeron de acordo. Penso que non. Eu creo que de momento ainda non, estaba parece que sí, pero, bueno. En todo caso, supoño que sería en relación a asinar ese manifesto, non? Que debe ser como fora favorable a ese manifesto unitario. Se non hai, pois, bueno, apoyaches. E eso, as finanzas, se queredes un pouco de tempo, paso a outro. A ver se vamos avanzando. Si, pasa outro, porque eu estou buscando aquí, pero non atopo... Dase conta da evolución das encomendas. Pois vai Aí. Vale, gracias. Proposta, de aluguer de local. Bueno... No, a ver, en principio o que traíamos para propor a Asamblea o local é un local que está aí abaixo, xusto en fronte das piscinas nas Burgas, un local bastante amplo, habría que facer ali algunhas obras, pero estamos á espera de que nos confirmen precio, porque caímos de incautos que, bueno, os 450 euros que costaba o local, resulta que ahora todo é sin IVA, non? Entón, con IVA, pois sube a 500 e algo, entón estuvemos medio falando co propietario, pero ahora hai problemas que o propietario lo vai a pasar ao fillo, entón, a semana que ven é moi probable que xa poidamos asinar o contrato e a ver se o podemos asinar a baixa. O sea, estaría aí en principio, hai moitas posibilidades de que poida ser ese local. O que se trataba era de nos traemos esa proposta e queríamos que fose ratificada pola Asamblea porque nos parece un tema de suficiente enjundia como para que sea unha decisión da Asamblea, aunque se nos deu en certo modo o grupo de traballo un pouco de... pero, bueno, nós na reunión outro día consideramos que a decisión final de alugar ese local ou non que debía ser unha decisión de todos. Entonces, houve os problemas que dixo José Antonio de última hora, que o señor se deu conta que se cobraba eso, se pasaba no da pensión para cobrar o coño a cargo, entón que non iba a alquilar. Despois, buscaron unha solución de pasarle o fillo, que en principio parece que teñen medio arranxado,
nos intentamos negociar que, como hai que pagar o IVA a maiores, pois en vez dos 450, a ver se podían ser 420, ni pa ti ni pa mí. Pero bueno, que o que non vamos a facer é esperar que o señor despois nos diga, bueno, pois vai os 420 para volverlo a traer a asamblea. Entonces queríamos levarle un pouco, pois eso, a aprobación ou non aprobación da asamblea para lugares, pois eso, en principio, tal como está ahora, nos suporía 545 euros ao mes. O sea, xa con IVA incluído. Perdón, Paco. Abstráctese ella. Claro, porque creo que lo que son falta en el tema local es información sobre el local en sí, ¿vale? El precio, sea con IVA, sea sin IVA, vale, es un precio razonable del local, pero aquí, bueno, se había hablado de que en principio era también aparte para nosotros para darle un uso público para los entonces, claro, cómo está ese local, de adaptación, qué hay que hacer una obra, qué metros cuadrados cuenta y si realmente le vamos a dar un uso más allá de la asamblea tal, pues si tiene acceso a minusválidos, o si va a haber algún problema con el tema de incendio municipal o alguna historia así de cómo está el local en sí. A ver, no tema do que se vai fazer despois no local, evidentemente vai ser unha cuestión de todos, xa non é cuestión do grupo delegado. O uso que se lle vai a dar, que creo que xa hai por aí ideas de facer cousas aí. A ver, o local ten 130 metros cuadrados, é un local completamente diáfano, non ten, o sea, que se pode distribuir, se queremos parte dun cachino para almacén, o sea, é un local a pé de calle, os que o que irades ver desde afora eran unha mueblería, eran muebles pardo que está xusto en frente da entrada das piscinas das Burgas. Eso é a pé de calle, o sea, non tería problema o faer o acceso a minusválidos, sería rebaixar. Por dentro está bastante ben, falta unha mão de pintura, evidentemente, pero que non necesitaría de momento faer aí grandes historias para meterse xa nel. É un local que sí que se prestaría a facer actividades ali, porque si esos son 130 metros cuadrados, prácticamente cuadrado. O sea, imagínate isto, bueno, digo. Isto, sí, máis cuadradiño incluso. Sí, máis cuadrado. Pero bueno, unha cousa similar a isto. Ten un baño e punto pelota. E o que eu porque eu penso que tamén, claro, dependendo do uso que vai a ter, probablemente a obra que esa que facer vaya en sintonía, digo, porque seguramente a licencia de actividade ou que esa que facer nos obrigará ao mellor a ter unha adaptación, por exemplo, que dicía, non? O baño mellor ten que ser que ten baño adaptado ou non, que supoño que sí, pero creo que eu non entendo, pero digo que o mellor sí que hai que ter en conta, non? Porque o mellor a maiores despois algún uso que se quera dar non se pode facer porque non ten... Sí, bueno, yo non me refiero a eso. Pero digo, para hacerlo en conta, digo, mellor. En principio, as licencias de actividade, se non vai ser unha actividade lucrativa, non é necesario ese libro. Eu me imagino que as actividades que teñen por aí ideadas van a ser actividades relacionadas con Ourense en común. A ver, cousas que se poden fer ali, non de dar cursos de formación dos do INEM, nin cousas dese tipo, que é onde sí che piden unha serie de requisitos. Entonces, bueno... Pues vos diredes, en vista de... Sí, unha objeción, pero non, pues para Adiante. Sí, a mí eu vino e a mí parece que está moi ben o local, claro. Bueno, despois que aparte de verlo no grupo noso viu no Gabriel, viu no José, bueno, que dixo desde afuera, non? Bueno, ten outra cousa maiores que nos dixo o señor, non? Que non necesita calefacción. Ah, sí. Debe ser como está o logo das Burgas, pues en inverno non necesita que... Que naquele local nunca necesitaron poñer calefacción. Estamos aí. ¿Y en verano? No, tampouco. Digamos, No, dixo que era... Respeta, Marburga respeta. Que controla bastante a temperatura. Microclima. E bueno, despois aparte viron o Martiño, Emilio... Tu bicho desde afuera tamén, non? Non, eu vino, bueno, porque estou na ronda de verano, que digan as propostas que... Vale. Bueno, eu tamén lo vi. Tú tamén lo viste. Sí, vino de outra forma. Así é. Eu máis ou menos... En principio, as persoas que o viron por adentro, pois sí, les pareceu... E o recto, e é máis ou menos como isto, no fondo tamén ensancha un pouco, en principio,
Dentro ten 4 columnas, e o chan está ben, haberá que pintar, e, bueno, tiña un par de sitios de humidades, sí. Sí, pero eso sei que xa o arreglaron. Sí, bueno, pero eso habría que comprobarlo ben. A ver, Porque o do teito sí que parece que está arreglado, pero o do chan... Nos comentamos, parece ser que eran unhas humedades que viñan dunhas tuberías dunha terraza que hai interior. Entonces, dixeronnos que estaba arreglado, pero que de todas formas, en caso de que non estuvera, que se faían el descargo de o sea, si efectivamente non está arreglado e volve a dar problemas, que se farían cargo eles. Porque sí que hai que añadirlle ao gasto no alquiler un seguro de responsabilidade civil desde o municipio. Sí, pero eso xa estaba, eso xa estaba falado aparte de que había que fer ese seguro. Eso xa está, vamos, xa era algo que tampouco hai que debatir porque casi é obligatorio telo. E de feito, xa está mirado e todo, simplemente contratalo, o sea, que eso era algo acordado de facer, isto ahora sería o local. Unha nómina concreta tamén para contar logo a contar gastos corrientes, aluguer, seguros, mensualmente. Claro que non sei se 545 é moito ou non, porque sí, a ver, cando se teña pensado gastar. A ver, é que non... A ver, non é que se tuvera pensado gastar, nos miramos locales por diversas zonas e claro, non os valoras pois a situación, evidentemente aquela situación ao lado do Concello si dá a facilidade de se estás ali e tes que ir incluso para os concelleiros ou para a posible persoa que se contrate, bueno, que está nunha ubicación que para eso está moi ben. E, bueno, se miraron en zonas, a valoración de faelo aí foi unha, porque miramos outros por esas zonas, a relación metro cuadrado precio era moito máis baixa que a que había por esa zona, que eran locales moitísimo máis pequenos que se nos iban a 600 e pico. Entón non se falou en principio dun orzamento, falouse de mirar o que había e sobre o que había pois tomar un pouco unha decisión, que foi o que fixemos no grupo de legal, de mirar varias opcións e entonces, claro, non había un orzamento a priori e non se conta tampouco cunha cantidad fixa, porque, a ver, isto non vai a ser un gasto do partido político, isto vai a ser un gasto do grupo municipal, e que agora aquí temos que diferenciar o que é o grupo municipal e o que é o partido político. Entón, iso vai ir a cargo do grupo municipal. O grupo municipal son, non sei, 1.800 euros ao mes, non? A pagar cada 3 meses. Entonces, evidentemente, non se trata tampouco de decir, hai 1.800 euros, veña, pois todo para local. Pero, bueno, que xogas un pouco con esa cantidad para todo o que vai a ser o gasto do grupo municipal, que incluirá os materiales, 50.000 historias. Pero, bueno, eso, que non había a priori tampouco vamos a gastar isto. Tú, cando fallas así, era... Bueno, unha dúbida máis? Mete consenso, que se comparta a activación por la ronda, non? É que non o puxen ao final no que cantaba. Ese é o fallo, que así todo o mundo poida... É que a miña intención era poñer o hacia ali. Que comparta por la ronda. Poño na rolda de como eu mando vos o... Que por consenso aprobas e que vai a seguir para... Sí, non? A todo o mundo llevar máis ou menos as que o viron, as que non viron, pois van a explicación ou haríamos a decisión, non sei, como xa. Vale, pues aprobo. Esa proposta do grupo de traballo de legal final, sí? O segundo punto que explique Xulio. Con que nos autoricen, non? Sí, porque temos ahora mismo abertas 4 contas bancarias. Temos a das eleccións, temos a da asociación, temos a do partido e temos ahora mismo a do grupo municipal. Nos, dende legal, só temos acceso a conta da asociación e a conta das eleccións, pero non temos acceso, por exemplo, a conta do grupo municipal. Entón, era para que o grupo municipal, son eles os que abriron a conta, pois nos
nos autoricen a alguén do grupo de legal para poder pois traballar con esa conta, pois senón sería a leche, teríamos que nós somos os responsables do gasto, despois de dicirlle non, tendes que vos pagar a tal cousa, entón se podía montar entón estar nós tamén como, bueno, alguén do grupo de legal como autorizados, por eso creo que iba, non sei se iba hoxe a mirar con Ledi. Podemos dar info de eso. Foi Ledi hoxe mañá, estuve unos 5:30 da mañá e o Lugo, o sea, estivo tratando con eles, ao final parece que había problemas, porque non, porque sí, porque non, porque pero bueno, ao final parece que non hai problema e solo falta que Miguel e eu vayamos a asinar o lunes a mañá, a primeira hora, e a día debería de ser autorizado. O sea, non sei se, supoño que Ledi levou unha persoa a que quedaría autorizada, un DNI, non sei se vos pediu algo. É que nós temos, ali cualquera de nós temos a toda a documentación, sí, claro. Claro, outro día cando me comentou Ledi, dixo, meus, que temos os anos autorización ali, porque xa estamos como titulares, somos José Antonio, Diego e eu. Sí. E dice, vale, que xa pregunto e tal, entonces non sei ao final como fixe. Entón, supoño que Gema xa, bueno, alguén ali como xa os coñece, xa prepararía para que nos... Entón, nada, simplemente está pendente que vayamos o lunes Miguel e eu a asinar e xa quedaría desautorizados. Se non nos chamarán tamén a... Paco. Julio. Paco quería falar, non? Sí. Yo esto sí, no sé si será una tontería, ¿no? Porque tampoco sé exactamente cómo puede ir, pero creo que sería buena idea si se puede hacer, independientemente que por financiación legal esté autorizado en esa cuenta, que esa cuenta, como es obligatoria para los ingresos del concello y tal, esté ahí, pero que tenga una orden permanente de traspaso a la otra cuenta. O sea, que simplemente sea una cosa intermedia. No sé si es algo complicado, era una sugerencia, una... No, porque, a ver, no Concello hai que justificar anualmente os gastos e todo, e hai que justificalo todo a través desa conta. Entonces esa conta non podes decir, porque aquí vas a conta do partido que me parezca, non, ten que estar aí. Non, ten que estar aí, hai que justificalo desde aí. Bueno, añado, lo que sí se hará será pasar de la cuenta de campaña en su momento a la cuenta de partido. Eso sí. Lo que pasa que hasta o 22 de agosto, que cuando vence o plazo para facer os pagos e todo de campaña, pois non se mellor non mover nada da conta. Entón, a partir desa data, pois como xa se pode presentar todo ao Tribunal de Contas, xa se move para a conta de partido, o que haxa, que bastante. No, bueno, para mí nunca é bastante. Que contas quedarán para que queden quedará de partido? A asociación vai se manter ou non? Nos acordamos que de momento se vai a manter, porque, sí, haberá cousas... O sea, a que se disolve a das eleccións, non? Efectivamente. Pero as eleccións temos que, claro, que esperar a que nos reintegre a administración. Seguinte punto, Xulio. Lendo un pouco de que iba o tema iba de que o pago aos grupos municipais faise a trimestre anticipado. Entón, a última constitución, o sea, a constitución da presente corporación municipal foi a mediados de xuño, o cal xa se fixo un pago adiantado aos grupos municipais da anterior legislatura e incluiu a última quincena do mes de xuño. O sea, parte nos correspondería a nós. Vale. Entón, e aquí Martiño e Miguel, pois que digas todo certo, un pouco o que pasou foi que isto sí que se comentou, pero bueno, non lembro se o secretario interventor, un pouco o que eles decían era, ante a nosa pregunta de como se resolvía isto, bueno, eles apelaban, non lembro a palabra, pero algo así moi elegancia. A elegancia, eles apelaban a elegancia. Bueno, vale. Iso era o que nos expuxeron eles outro día e nos trasladaron ao grupo de legal de que, bueno, que o estudiásemos e propuxésemos algo. Entón, nos outro día, o que falamos foi que, vamos a ver, Ourense en Común pensamos que realmente ten dereito a cobrar o que lle corresponde, nin máis, nin menos. É dicir, temos aí parte do trimestre que está deivindicado a favor de Ourense en Común e entendemos que nos corresponde.
É dicir, e non se trata de querer cartos ou non querer cartos, é dicir, se trata de aplicar a pedagogía e facer as cousas ben. E nos entendemos, porque de feito hai por aí unha nota que vimos en algún sitio onde fai referencia a que se paga e no seu caso se prorrateará algo limpo aí en algún lado, non? Entón, pues, está mal feita a cousa e non pasa nada, está mal feita, que se recoñeza e punto. Entón, o que nos propoñemos é solicitar o que nos corresponde, pero ao mesmo tempo deixar claro que ese diñeiro non o imos utilizar en Ourense como dicir, darlle un destino a un terceiro que decidamos, sexa unha asociación, sexa o que sexa. Insisto, a idea é deixar claro que non facemos isto polo dinheiro que queremos ese diñeiro sí ou sí. Bueno, pois a imaxe pública é a que é e hai que facer pedagogía con esta historia. Nós o único que queremos é que se fagan ben as cousas, nada máis. E nos corresponde e punto pelota. Entón, eso foi o que acordamos outro día. E agora me vou autoemendar. Dándolle voltas, o tema este me entra unha dúbida e é si realmente nos corresponde. É dicir, porque antes Mavi comentaba que hai que justificar anualmente os gastos do grupo municipal. Eu eso non o teño claro. É dicir, se, por exemplo, soubese que justificar trimestralmente, probablemente non tivésemos gastos que justificasen a percepción dese importe. Non sei se me estou explicando. Entón, insisto, esta é unha dúbida que a posteriori pensando sobre o rollo, non me acordei aquel día, entón esta é unha reflexión que eu fago aquí a maiores da proposta que fixéramos desde el legado. Creo... Ibas a falar? Non. Por recibir a información, non sei se atedes, porque se Ourense como non percibe eses cartos, para onde van? Por resto dos grupos. Están cobrados xa, que están cobrados. Xa se lle deu ao bloque. O Concello. Se lle deu a outros grupos. O bloque e o PSOE. O PSOE, o PP, a anterior corporación. Este pago se fixo o 1 de abril. E o 1 de abril se fixeron os pagos en proporción á distribución da corporación municipal dese momento. Democracia Sana, Bloque, PSOE e PP. En función dos concelleiros que tiñan e do acordo que tiñan aprobado de fai 4 anos. O sea, o que está claro é que o Bloque cobrou de máis, o PSOE cobrou de máis, Democracia Sana cobrou de menos e o PP agora mesmo non me acordo. Vale, entonces nos nin entramos no, de menos, de máis agora. Perdeu un, cobrou de máis. Mavi. Sí, a ver, eu creo que no que di Xulio, que non habería problema porque creo que se fai, tú non tens que justificar de cada mes, non tens que decir os 300 euros de tal gasteinos en isto. Faso o de todo o ano, faso o de todo o ano. Entón, eles non che van a decir o que cobrache en xuño, onde o metiche? E máis, tampouco che van a pedir que coincida o céntimo. Eu, polos que vin, pois hai partidos que lle sobraron cuartos e hai partidos que se pasaron e non pasa nada, pero que non che piden o desglose mes por mes do que se gasta, entón aí non creo que houvese. Ademais, eso, tú, volverás despois, pues gastaralo en decembro. Yo creo que de esto, como ya había salido en otra asamblea el tema, que lo habíamos estado discutiendo, yo de aquellas pregunté en otros ayuntamientos que surgió el problema y, bueno, en este caso pregunté a la encargada del municipalismo de Izquierda Unida y claro, me comentaba que era un problema que tal, entonces cuando se paga trimestralmente se entiende que pasado más del 50% del trimestre, aunque si desaparece, se entiende como cobrada, bien cobrada. Entonces en este caso no cabe decir que cobró de más ni BNG ni otros partidos. Otra cosa distinta es que sí nos pertenece cobrar nuestra parte proporcional. Pero teniendo claro que los demás no cobraron de más. Miguel. Pois eu, esas frases de apelamos a la elegancia e carallada de yo sempre me las anoto, porque a vida dá voltas. E cando vai eu apelar a elegancia, seguramente que se olvidou o señor da frase de apelar a elegancia. Entonces, cando as cousas veñen ben, apelamos a elegancia. Cando eu tiña problemas con unha factura, non, me esteche así. E entonces eu creo que simplemente decirle que
nos máis elegantes que nos que non hai nadie. É dicir, evidentemente, queremos o noso, non queremos o de nadie. E iso é unha elegancia por encima de todo. Sobre todo, para cambiar dinámicas, iso é un vicio contraído que hai que corrixir. É igual, trimestre, pois veña, isto para aquí, isto para ali, e depois apelamos a elegancia. Non, mira, os días son os días. E aquí, cando che pagan o día 15 non o 31, apela a elegancia e díxese cobrar os 15 días. É así de sencillo, non hai que darle moitas voltas. Vale. Eu que di Molina, a ver, isto é, cada concello ten o da súa maneira. O sea, tú podes preguntar como se fai noutros sitios, pero está recollido en cada concello, e isto está, o texto que nos atopamos, é que non me acordo, porque hai tantos nomes que non me acordo nin como se chama, pero recolle, ademais, textualmente, cando un trimestre non sexa completo, se rateará a parte, e cobrarán a parte proporcional. Entonces, a min que me digas, houbo que adiantar as eleccións, non o sabían, pero, a ver, que se sabe perfectamente cando van a ser as seguintes eleccións. É unha cuestión de comodidade. Pode decir, pagamos o trimestre, porque total nadie di nada. Entonces, eso non se trata de que nos corresponde querémolo. Trátase de que son estas chorradiñas que están facendo mal e que non nos dá a gana de que se fagan mal. Entonces, vai máis por aí a cousa. Decir, non se trata de que nos corresponden estes 700 euros. Non, nós estes 700 euros que non contábamos con eles, pois decidiremos despois se os damos ao banco de alimentos ou a stop de fiuzamentos ou faremos con eles o que nos parezca. Pero é eso é que como sempre se fixo así, está mal feito, pero sempre se fixo así, hai como sodes. Hai que ser un pouco elegantes. Bueno, pois, o mesmo que noutras cousas estamos dicindo que temos que ser didácticos e deixar de permitir que se fagan estas cousas, pois neste caso consideramos pois que o mesmo. Bueno, en que está en contra. Non, eu basicamente ia decir o mesmo que Mavi un pouco para decir, non, que non estaba eso, sabes? Porque eu escoitaba de ratear e non entendía moi ben eso de completas o trimestre como que es dereito ao rateo dos días, non ten sentido. Que non lle quitas a un, non lle podes dar a outro. Martín. Martín. Nada, eu simplemente apuntar que supoño que enteraste pola prensa, como a mí, que convocarnos para a Xunta de Voceiras ao luns ás 9 da mañá. E tenemos esa documentación e hai un punto que despois no grupo da institucional lo trataremos, pero que vai a meterse isto. Por lo tanto, ten que sair daqui hoxe xa a nosa resposta, vale? Porque ese día habrá que decirle Entonces, legal prepara algo para decir ali ou algo así? Non sei. Argumentación. Claro, unha argumentación ou algo para darlles a eles. Para que o luz ata 9 non é por escar que era o rollo, Pois non sei. No, aquí hai un pequeno texto que puxentes que os principios rectores en común xunto coa dimensión pedagóxica da que se pretende dotar todas as situacións do proceso nos levan a defender o cumprimento da norma vixente. Iso nos leva a reclamar o que corresponde sempre segundo a norma. A Ourense Común non con ánimo mercantilista, senón con ánimo didáctico. Por iso o que se reciba irá destinado en todo caso a outras organizacións que se decidirán en asamblea. Bueno, esa última parte, evidentemente, esa última parte non me estaría non ten que decirse ali. Non me estaría de acordo. A parte non me parece nada elegante. Se cobramos o cobramos. Outra cosa que fagamos as donacións que estimemos oportunas. E se non queda no Concello que é público. Se non o queremos cobrar. Pero se o cobramos, o cobramos. Deixar eso parece ser que é como quererse lavar as mãos. Non. E as donacións que fagamos as facemos, pero aclaradas, facemos en asamblea e acordamos facer as donacións que acordemos. Pero non, nese xeito, a mí non me parecería correcto. Entón, se vos parece, os principios, só a primeira parte do parágrafo, non? Os principios rectores en común, xunto coa dimensión pedagóxica da que se pretenden dotar todas as situacións do proceso, nos leva a defender o cumprimento da norma vixente. E iso nos leva a reclamar o que se corresponde, sempre segundo a norma. A Ourense Común, non con ánimo mercantilista, senón con ánimo didáctico. Punto. Se quita esa parte que... A mí incluso sobra non con ánimo mercantilista. Penso que justificar o que non hai que justificar. Corresponde se responde. Teño eu sexo paso. De todos modos, habrá como dúas dimensións, o que nos argumentemos na Xunta de Voceiras porque vamos a reclamar esa partida e despois como nos o comunicaremos cara fora.
Eso non, pues, a mí o que ser didáctico sí que me parece que é algo que poñer en... Non os vayamos a hacer los cálculos, pero sí que é verdade que, bueno, un pouco que decía Mavi antes, non? Bueno, como sempre se fixo así, non vamos a ser didácticos, vamos a empezar a facer pedagogía de que as cousas se tense que facer que non se teñen que facer. Entón, a mí ese punto sí que me parece que ten que quedar refixado. Vale, entón, se vos parece, aprobase por consenso a proposta do Grupo de Traballo Legal e Finanzas. Sí, una cosita. ¿El dinero ese de dónde saldría? Porque si se va a devolver al Concello y no se lo van a reclamar a la parte proporcional al bloque, al profesor. Claro, si nos lo dan el Concello y se vuelve a acceder al Concello, es un pouco absurdo. Eso en principio teñen que facer eles como lle dé a gana. Se lle queren reclamar o SOE o que cobraron de máis, o bloque o que cobraron de máis para despois... Nos aí non vamos a... Evidentemente, terían que regularizalo de todo. O sea, o normal sería que regularizara de todo. Efectivamente. Entonces, aí o normal sería que Democracia Ourensana tamén reclamara a súa parte de pasar de 2 a pasar a 8, e que os outros devolveran o que cobraron por xente que xa non tiñan aí. Pero bueno, que nós en principio en eso non vamos a entrar, nos vamos a decir a nós que reponernos isto, matáivos vos cos outros. Non somos nós que yo vamos a ir a pedir nada. Digo que usar para meterlo tamén estou de acordo, penso que é de consenso, é o único dicir que seguramente isto xa ocorreu outras veces, non? Sí, pero nadie dixo nunca nada. O que se decía na nosa lei é que nunca houve esta situación de que chegara alguén novo. A Democracia Ourensana? A Democracia non dixo nada. Agora a Democracia Ourensana sí que dixo que reclama a súa parte, entre outras cosas porque pasaron de 2 a 8, multiplicada, É que probablemente a Democracia Ourensana daquelas nin se enterara de que tiña dereito a eso. Non se enterou, agora sí o sabe. Bueno, entón así, aprobase por consenso a proposta do Grupo de Traballo Legal e Finanzas e redalarase unha pequena nota de prensa argumentando a posición do Rense Común ao respecto. Bueno, quitando esa última parte da argumentación. Eu xa botei a bronca moitas veces, toco son de vos. Vamos a echar as contas corrientes mentras non se presenten as cousas como hai que presentalas. E vamos o de sempre, non pode ser que nos digan comprei un non sei que, como fago para pagalo? O sea, aunque sea unha chorrada, vale, é unha chorradiña, que son 20 euros, pero non é a maneira de facelo. O sea, o de decir, fai falta isto. O que non pode ser iso. Mira, encarguei isto en tal sitio, parece che ahora como pago. Pois non pagamos. Ou se fai, claro, pasamos un modelo de petición, fai un ano. Ollenes, é cubrir ese papeliño, este grupo necesita isto, ou este... É presentar iso, nós non vamos a decir... A ver, se fai falta, non vamos a decir que non. O que non pode é iso. Mira, mándoche por correo unha factura, como pago? Quedaremos en facer un form, non? Un formulario contra o RAI do grupo de traballo. Entón, xa vos nos pasaremos o formulario, que é máis cómodo que cubrir un modeliño, a ver se así como un formulario resulta máis cómodo, que sea cubrir un formulario e pasárnoslo por correo ou algo así. Eso. E se non, pois nos poñemos como durante a campaña e que se pechou o grifo non se paga nada, que non veña por donde ten que vir. A ver, evidentemente hai urxencias, que son cousas de, oye, que isto fai falta xa. Me parece, jolines, pero comunícao. Di, oye, mira, que nos pasa isto. Vale, pois veña, tira. Pero eso, que nos enteramos en moitos casos despois de... non... Pois eso. Aparte do que comenta Mavi de contextualizar o tema do control dos gastos, que hai que controlalo, e dicir, porque un sello, pois un sello é unha cagarrutia, pero se a 20 se nos ocurre de repente comprar 20 sellos, pois é unha cagarrutia que xa algo máis. Entón, aparte dese control, e tamén no seu momento, porque aprobáramos un tema en aras da eficacia e da eficiencia na xestión económica do Rense Común, polo cal, desde o grupo de legal, nos comprometíamos como mínimo a intentar buscar o tema máis económico. As fotocopias, ou a factura, a Mavi, sobre todo José Antonio, me parece, foron os que pegaron un pouco o tema e saiu tal, aquí é máis barato e tal, o resto exactamente igual, non? Dice, bueno, hai que facer ese control e na medida das posibilidades intentar facelo ben, no que nos comprometimos, non é menos. Si
vos parece, faz un chamamento a que calquera gasto pase primeiro a fiscalización do Grupo de Traballo Legal e Finanzas, que será o único responsable de compras. A proposta deste grupo pasa por facer un pequeno formulario para que calquera gasto quede inventariado e fiscalizado para balances de contabilidade posterior. Unha proposta que pretende apelar á eficiencia e á racionalización do gasto. ¿Sí? E eu agora engado, hai unha factura está todavía é que non sei se está pagado ou non. Sei que o grupo municipal necesitábamos para recibir as comunicacións. Está pendente, non sei se está pendente de pago ou non, porque cargouse Martiño. Sei que o cuño é que estamos recibindo todas as comunicacións dos oficiais e está ali encima da mesa. E temos a factura ali. Tendes outra de algo que fixestes para a porta, un vinilo ou algo así. Eso é cousa de Martiño. Claro, a min chegou unha factura dun vinilo para poñer na porta do Concello, do local do Concello. O vinilo da porta do grupo, sí, ese compartido co PSOE, Bueno, non o sei, a min chegou unha factura e dixo, toma esta factura, e eu dixen, vale, me parece ben. Negociou Carlos con Marquero que pagaban a medio. Non pode haber nada pagado porque nós non temos acceso á conta esa para pagar. E máis, non sabemos se xa nos ingresaron. Sí. Nos esa conta de momento non lle podemos tocar, non... Bueno, vale, hai varias cousas pendentes de... Entonces, o luns, cando se faga iso outro, que autoricedes, pois miraremos como está. Retomo antes o da manifestación unitaria no grupo, que están de acordo, os poucos que contestaron hasta ahora, e, bueno, se estamos de acordo, pois eso, apoiar a manifestación unitaria o 25 de xullo en Compostela. Sí, sería porque sí. Sí, sacar un comunicado e ou só sacar un comunicado, o que sea. Os que teñan libre. O comunicado na página, poñelo por redes. Eu creo que sería bom matizar ou intentar saber cal é a manifestación unitaria, se é que hai manifestación unitaria. Porque un pouco a percepción que teño, bueno, que vai. Sí. No caso, é que A ver, non hai que ser unitaria, é que vai por dous polos. Ahora mesmo vai haber unha pancarta para a cidadanía e outra pancarta para un determinado partido político. Iso o que se está encaminhando a manifestación unitaria. Era polo que se decidiu esa tarde toda. De feito, xa hai outros que iban ir a esa manifestación que se están empezando a desmarcar. Paco. Paquito Paco. Es una pregunta duda. Mientras tanto no tengamos esa asamblea que tenemos prevista para decidir si Ourense en Común es algo más que municipalista, ¿no sería algo ilógico participar en algo supramunicipal y dar el apoyo a algo supramunicipal? Pregunto. ¿No sería algo ilógico? Realmente eso non é supramunicipal, é o Día da Patria. É unha celebración festiva, non? La manifestación, por lo que acabo de entender, tiene una pancarta que representa a la ciudadanía, individualmente. Sí. ¿Qué sentido tiene que Ourense en Común, como partido o como le queramos decir, se presente allí o vaya detrás de esa pancarta? ¿No sería más lógico que las personas que integran Ourense en Común, que a título individual consideren que esa pancarta y que esa manifestación les puede representar, independientemente de cada uno su ideología o su idea de lo que sea, estén allí? Dar libertad a cada persona que compone Ourense en Común para poder estar o no allí, como creo que ya tendríamos que tener, pero bueno. Eso siempre. Xulio. A miña idea é esa, pero que igual escolleros. Javi. Pois, eu non estou de acordo. Eso a mí parece totalmente lógico, pero unha cousa, eu non digo que chames a participar ou incluso que formes parte como unha organización, como un partido, non? Propio, pero sí, se te parece unha boa idea, tes unha postura acerca dese tema, non sei por que non vas a poder posicionar. Non digo chamo a militancia de Ourense en Común a participar, pero se realmente existe unha
postura definida acerca de esa, digamos, confluencia da manifestación na celebración do Día da Patria, non sei por que non se pode facer. Rita. No, que eso estaría moi ben, o que se ha dicho, si temos suficiente información, porque claro, nos, por exemplo, temos información de que parece ser que non é tan unitaria, entón, claro, se nos imos meter nunha historia que non é unitaria, a ver se nos vamos a pillar as mans, simplemente por eso, non? Porque a veces... Claro, se fora unitario, isto totalmente claro, eso digo, no caso de que fose así, eu descoñezo as dos círculos que hai por dentro e como vai ser a historia. Emilio. Ao manifesto Ulino, pero bueno, o manifesto pode ser que haya algún tinte de algún color, dame igual. Non hai por que asinar ese manifesto, pero sacar un comunicado dicindo que, explicando por que para Ourense en Común é bo que só haya unha manifestación o día 25, sin vincularse con ninguna pancarta que haya ese día, nin unhas, nin a outra, simplemente decir que é millor que só haya unha reivindicación ese día, explicando razóns que tenga eso, sin mollarse para ninguna das pancartas que vaya a haber ou que non haya, ao final. Eu creo que é positivo e que Ourense Común, que aparte de ser un proceso municipalista, é un foco de opinión dentro de Ourense tamén, de como se ten que facer as cousas e de como hai que cambiar as cousas para que sean mellor. Creo que é positivo que hagamos ese manifesto. Pero, bueno, despois, claro que cada un fai o que eu, se podo, irei, ou se me toca outra cousa, non vou. Pero eu creo que é positivo que fagamos este tipo de comunicados cando se están pelexando, intentar decir, non, o que hai que facer ese día é deixarse de caralladas e ir todos xuntos porque estamos reivindicando todos o mismo. Non nos metemos en rollo de un manifesto que firmou outra persona, decimos a nosa opinión. Rita. Eu, dentro do meu punto de vista, resaltaría que debería de ser un día da ciudadanía, non de ninguna organización política. Entón, un pouco decir que as organizacións políticas debían de, bueno, intentar dar un paso atrás, non? E que sexa un día que donde non haxa esas divisións partidistas. Se fora xa, sin ningún tipo de organización partidista, pois está. Gabi. Eu quería preguntar, que apoiar que reivindicamos todos o mesmo, pero que o mesmo. A celebración do Día do País. Que é o que? É o día que reivindicamos todos o mesmo, pero que o Da patria galega. Perdón, Víctor. Eu, a nivel persoal, non digo que non sexa positivo, pero para votar ese posible comunicado gustaríame coñecer primeiro a proposta de comunicado. Claro. Non sei se tendes algo traballado. Non, para nada, porque non foi, claro, estos 2 días, non hai un comunicado ni nada feito, non. O único que hai é ese manifesto que saliu, que é bastante. No, hai unha manifestación unitaria e que é bastante... Sí, que é bastante aséptico, o sea, non entra en... Hai que presentar o lector e todo isto. Intentamos Sí, é un comunicado moi aséptico, moi reivindicativo do espírito galego. Efectivamente. A seguinte asamblea será de urxencia e será o día anterior ao pleno ou un día 48 horas antes do pleno e o pleno vai ser o 31 de xullo. 31? 29 de xullo. 29 de xullo vai ser o pleno. No, o pleno será o 28 de xullo. Bueno, ahora falaremos. Podes mirar o que é? A ver, entón, se vos parece, a proposta do grupo de traballo de apertura é traballar sobre elaborar un borrador de comunicado que se sea refrendado por toda... Ou facemos agora ou non da tempo. Vamos a ver, un comunicado pode ser... O sea, igual non nos temos que reunir físicamente. Claro. Podes enmendar sobre un documento en rede, onde calquera engada, quite, poña ou discuta, vote, das un día para modificacións, como se fixeron con o código ético e con outros documentos, e chegamos ese día, péchase... Se estamos de acordo no fondo, despois como escribimos, pois, home, xa está, vais entre varios. Parece que máis sensato facelo así. Entón, a proposta do grupo de apertura é traballar sobre un documento simplemente decir, aí de central. ata que día
Hasta que día? Home, 25 de xullo non. Oxe é 17, non? O 25 é sábado. Hasta o 22. Fago hoxe a noite. Hasta o 22. Por a rolda de correo e xa está. A proposta do traballo da basura traballamos un día só. Pois un día para modificacións, é punto. O 21 ou 22 para ter un... Bueno, vale, sí. Estamos falando dun comunicado, un texto de... A ver. De quitalle esta coma, poñe mellor esta palabra. 40 correos para modificar o texto. Poño luz, que iría... A mí xa me vale como 20, 16. 20? Pois do 20 ou 22. O 21 ou 22. Pois o 21 e 22 para poder modificar e tal, xa está. Listo. Traballamos un documento aberto en rede ata o luns 20 e suxeito a modificacións ata o mércores 22, momento no que será publicado en web e enviado á prensa. Perfecto. Sí? Vale, e o espírito dese documento. Claro, pero o espírito que é, a unidade e para decir que é o povo, pero se diante claro, ese acto que pode ser refrendado por Ourense en Común o de unidade da cidadanía de Galicia e do espírito que pode ter, o poden utilizar as persoas que coñen esa pancarta como outro tipo de unidade. A min é o único que... Pero se pasa eso, xa se vai ver, que non vai haber solo unha manifestación. Sí, non sei o... E que horror. E apoiar non unha manifestación, apoiar como se debe facer. Eu creo que ese é o sentido que lle debemos dar. Apoiar como queremos que se faga esa manifestación, non como... Despois, se é de outra forma, pues, coño, non fixeron caso. Podemos sacar un comunicado... Bueno, eso xa sei. Bueno. A aposta será por un día de unidade da cidadanía galega sen partidos ni intereses de parte. Pasamos ao grupo total de mediación. Dase conta a evaluación das encomendas, protocolo de sancións e expulsións. Vale, o protocolo de sancións e expulsións eu levei a reunión de mediación e propúxenlle, bueno, dixenlle que eu veía máis no documento de convocatoria de asamblea, convocatoria de acción, non? Porque fala un pouco do funcionamento da asamblea, entón non me ten moito sentido, ainda que logo para aplicar esas sancións ou esas expulsións apliques o protocolo de toma de decisións, non vexo moi acaído que este nese documento, me parece que está máis ben nun documento que recolle o funcionamento, entón non fixo mediación, se trasladou a coordinación e se meteu no protocolo de convocatoria de asambleas, que tamén está acordado e que trataremos logo en coordinación. En síntese? Acabo de dicirlo, non? En síntese, mediación non o fixo coordinación e está no documento de coordinación. Dase conta do traslado da encomenda ao grupo de coordinación, que se dará conta despois, non? Protocolo de toma de decisións na Asamblea Común de carácter ordinario. Vale, pues nada, fixemos o protocolo, bueno, fixemos que está acordado aí, e só hai emendas de Chani, entón, supoño que se queredes pasamos directamente das emendas, ou alguén quere que explique... Manifesto, non sei se queres listes o documento e tal, pasamos as emendas. Non digo, Lo que hablando con Chani, porque era para intentar transaccionar las enmiendas que había. Entonces, bueno, pues hay unas transaccionales y tal, pero claro, que para seguir los protocolos de que existe, que comenta Sally, si alguien defiende sus posturas, pues si no decaerían. Entonces, si alguien quiere defender las enmiendas de Charlie, pues pasamos a lo transaccional o explico la transaccional que habría. Entonces, lo primero que decía, claro, hoy hicimos dos protocolos, uno para la asamblea ordinaria y uno para la asamblea extraordinaria. Entendíamos que, bueno, que son documentos distintos. Entonces él propone en su enmienda que, claro, que más que nada de opinión pública para nuevas personas que puedan entrar, que no se encuentren 18.000 documentos, pues que lo unificáramos en uno.
En sí no cambia el texto, simplemente pues en vez de ser dos protocolos sería el protocolo de toma de decisiones, un apartado A que sería asambleas ordinarias y un apartado B que sería asamblea extraordinaria, se me valiría. No afecta al contenido, simplemente, entonces, bueno, nosotros en esta transacción, en eso, sí dijimos, bueno, particularmente que el grupo de trabajo nos parecía mejor que fueran dos documentos, pero que si la asamblea lo considera oportuno, lo aceptaríamos y no habría más debate. Nada, eu por simplificar un pouco, realmente tampouco ten moito sentido porque os dous protocolos están integrados no documento de estrutura organizativa, co cual realmente xa están todos metidos nun mesmo documento. Ou seja que un debate non ten moito sentido. No propio documento de estrutura organizativa tratase os grupos de traballo, tratase como se convoca a asamblea en común, tratase, quero dicir, ao final está todo no mesmo documento. A mí sí que me parece que deben ir, se son dúas formas de tomar a decisión distintas, creo que sí que teñen que estar separadas. Estamos no mesmo documento, pero sendo dous protocolos distintos. Non lleves máis complicación. Entonces, en este tema, pues claro, como o pasamos a la otra o decidimos sobre esta. Hombre, se realmente xa están xuntos nun documento máis gordo, máis tocho, realmente vai xunto todo. Sí, claro, é lo que hablamos. A mí tampouco me parece mal o que propón Charlie, poñer pero que están en todo, es decir, ti colles o documento de estrutura organizativa e empezas. O sea, pero o que quere que poñamos protocolo de toma de decisións A, ordinario, B, extraordinario. E non, protocolo de toma de decisións de asamblea ordinaria. Bueno, vale. Unha cuestión de matiz, vamos, tampouco. Me da igual. Eso es lo que se opina mayoritariamente, no afecta al producto. ¡Ay! É cuestión de sangrado nos epígrafes, un está aquí e outro está aquí, non? Claro. Entón, si alguien defiende la postura de Charlie, o en pues la debatimos, y si no, pues... Si no la defiende nadie, decae y queda... Pues hala, decae. No, totalmente. non acepto o fondo da cuestión. Veña, pa diante. Pues aí tamén busca a Charlie. Pero a ver. O sea, si ti quieres buscar, vamos a tomar las decisiones en común, vas a... O sea, está todo junto. Entonces, yo qué sé. Bueno, pues entonces, si quieres defenderla, A ver, ¿qué? Defendemos, ¿o? Hai consenso. Hai consenso. A mí me parece mal. Alguén bloquea? Non. Nadie bloquea. Adiante. pero bloqueo. Unifícase, venga, unifícase. Vai un PDF, despois poden buscar e xa está. É un debate moi propio do vosso grupo, non? É dicir, claro. De que fora un plan, sí, claro. Entón, a postura que ten era de todos, a mí es que me gusta. Porque a máis é un debate puro e de forma, claro. Pois está. A ver, asumímola. Nosotros asumíamos y la asamblea le parecía bien. Pois está, asumímola. Temos un acordo de unificación. Después había otra enmienda a la toma de decisiones una vez que no había en ella consenso. Entonces esta sí que requiere si alguien la que defenderse no decae, porque esta sí no lo asumíamos. La enmienda a la toma de decisiones. Si alguien la defiende, si no, pues... Pero ¿sabes estar como era la que presenta? ¿O explico? A ver, claro, o tema é... Espera, que cambiaches algo, vale. É lo que di, é de votar, nos propuxemos votar nunha orde determinada, a transaccional, a última transaccional que se fai na asamblea, vale, logo a propostas, enmendas, transaccional feita na asamblea, transaccional previa, propostas e enmendas. Facelo por esa orde, digamos, un poquinho para primar o traballo de posta en consenso, non? A cesión de posturas e tal e cual. Entón, unha vez que ti tes aprobado un, xa non continúas votando, vale? El propón, el dice que, bueno, que como non se chegou realmente a consenso en ninguna das transaccionais, que deberíanse votar todas,
Vale, e logo, bueno, establece un mecanismo para ver cal é a que sale, non? Esta é a enmienda. Non sei se hai que defender algo. Non, decae. Oye, é unha pregunta. Temos eso escrito, que se alguén presenta unha proposta tan elaborada como a de Charlie e non ven el a defendela, decae. Non. Non, eso non está escrito. Ten que defender alguén. Alguén ten que defender. Pero eso defende vía telemática, eso non vale, porque... Eso non é defendela, xa poñela. Que o ten que defender el ou alguén que a defenda por ele. Xa, pero... Estamos sendo moi serios con isto de defender. No, pero vamos a ver, estamos na mesa e está explicado. Alguén quere defender. A ver, se o que presenta a emenda non vai a vir, que busque a alguén que este de acordo ca súa emenda, que vaya a vir e que a defenda, porque chegar aquí, alguén a quere defender... Javi. Claro, eu por eso explicaba, vale, eu tampouco quero ser, sabes, moi... En plan, bueno, pues, alguén presenta unha emenda, non pode vir, non a explica, xente, ao mellor non a leo o que sexa, pois tamén me parece que non está de máis explicar a que se debata, sí, pero claro, se alguén a quere... Eu, polo menos, dar lectura, eu non me vejo calentado a defendela, pero que alguén de lectura, e eu ofrezo a dar lectura, pero non a defendela, non? Queres que lea... Claro, porque polo menos que se dé lectura... Vamos a ver, leo. En el párrafo segundo se establece que si ninguna propuesta ni enmienda ha alcanzado el consenso, se someterán a votación todas las propuestas y enmiendas en un orden predeterminado, quedando aprobada la primera que alcance un número determinado de votos. Entiendo que el establecer este orden determinado favorece a unas opciones, las primeras sobre las otras, las últimas, sin que esto se relacione directamente con que sean mejores propuestas. Por tanto, se puede dar el caso de que se apruebe una opción que cuente con menos apoyos que otra que se votaría más tarde. Creo que todas las opciones deben contar con las mismas posibilidades, igualdad de condiciones. La enmienda que propongo consiste en votar, llegados a este punto, por todas y cada una de las opciones de manera separada, una a una, tras lo cual, si solo una supera los votos estipulados, queda aprobada. Si son más de una, se abre un turno de debate y se vuelve a votar entre estas, quedando aprobada la que cuente con mayor apoyo. Y dice, propongo que el texto del segundo párrafo se cambie por este. Se esta proposta transaccional elaborada na propia Asamblea non acabase consenso, se someterán a votación unha a unha esta última transaccional proposta, a transaccional original, o texto inicialmente presentado e todas as enmendas presentadas. Se aprobará o que obteña, cando menos, o apoio de 2 tercios máis 1 dos votos emitidos a favor ou o 51% da abstención, se a abstención superase o quinto. De darse o caso de que máis dunha opción supere estes cocientes, abrirase unha quenda de palabra para aclarar os posicionamentos sobre estas. Despois te volverás a votar por cada unha das opcións que pasaron ao corte, sendo aprobada a que conte con maior apoio. Eu creo que agora o lógico é que alguén de mediación que redactou o original contraargumente e depois nos posicionamos. Eu, eso, expuña antes que era un pouco pois, por favorecer a cesión de posturas e o encontro de posturas diferentes. Máis que nada, que parecenos que é mellor, que pode ser mellor aprobar unha transaccional por un 92 que a mellor chegar ata o 95, e tamén por agilizar, sabes? Porque se entende que se unha transaccional ten o 90% ou 2 tercios máis 1 dos votos, bueno, pois que ten o consenso suficiente. A mí, personalmente, a nivel personal, isto non como mediación, a mí váleme a proposta de Charlie, pero eu teño unha transaccional con esa. Se alguén quere defenderla, porque a mí como está redactado tamén me valería, porque me valen as dúas opcións. Entendo que o consenso é suficiente en los dous casos. Tú tens unha transaccional a proposta de Charlie? Sí. En caso de que haya unha... En caso de que alguén quere defender a proposta del departamento, claro. De todas formas, o que teníamos tamén definido nas votacións es que, dicía Molina no grupo de traballo, que se ti votas, se o 90% da Asamblea vota transaccional, es que non hai xente que vota as outras, porque en teoría non. Realmente se refire a cando ninguna acadou o 90%, ninguna obtivo consenso e chega as votacións. Entón, no momento no que hai votacións, establecese un porcentaxe para que se aprobe. Nos establecemos un orden. No momento no que unha está aprobada... Pero vale, pues en a primeira votación, a primeira transaccional ten 80%. A cuestión é por que seguir votando. Porque seguir votando, dices. Pero es que ninguna vai chegar, o sea, as matemáticas son matemáticas. O sea, dice que o mellor as outras acaban. Pero non teñen por que ser excludentes. A cuestión é que se eu voto a transaccional non podo estar votando contra Claro, non podo estar votando a favor de todo. O sea, entón podes votar máis dunha.
Claro, non podes votar 3. Non deberías votar máis. Claro, pero sí podes. Si só votas De unha, feito, isto discutimos no grupo de traballo. Eu dicía que eu votaría dúas cousas porque me gusta igual unha proposta e gusta a emenda. Me poden gustar as dúas cousas e me dixo, non, a votas unha, votas outra. A ver, Paco. Vamos a ver. No, levantou el antes. Vamos a ver. Es que este tema dio bastante minutos de... Por non decir horas de... Podes baixar que xa te anotei. Llegábamos a este punto ya es cuando previamente se han presentado, se han debatido y no han acabado un consenso. Entonces, claro, ante la urgencia de la votación hay que ser... Entonces, entendíamos finalmente, después de la discusión, que si, primero el tema de primar a la transaccional, porque si lo que estamos buscando es el consenso, entendemos que la transaccional coge lo mejor de cada parte y ya hay un consenso entre las dos posturas. Entonces, suponemos que es mejor, no tiene por qué ser así, pero bueno, vamos a darle a premiar sobre el mejor. Aparte, tal como está redactado el protocolo, esa última transaccional se haría en la propia asamblea, públicamente, cosa que estaría todo, no sería un chantaje, decir, no, pues tú quitas esto y tú pones esto. Esa transaccional se ve de dónde sale ese fruto. Y claro, luego llegado el tema de la votación, empezaron por la transaccional, no entendíamos, o sea, no llegábamos al final a la conclusión de si la transaccional te parece bien y ya ha quedado ese consenso de 2/3 más 1, es improbable que otra también llegue a 2/3 más 1, porque tú o te gusta una o te gusta otra, aunque te disguste tú a la hora de votar, ya estamos hablando de que ya han pasado un proceso tal que hay que votar en conciencia y que vas a votar por tu mejor opción. Entonces entendemos que si la transaccional, lo otro va a ser una opinión dividida que nunca va a tener el mismo apoyo la transaccional, entonces sería inútil seguir votando, sería alargar la asamblea. Javi. Bueno, era por contestar a Ángeles. Claro, eso sería se son dúas posturas. Se son dúas posturas, claro, sí, pero se son 4, a ti te poden gustar dúas e non gustar outras dúas. O cual terías que votar Estamos dúas. falando de que a primeira que presentamos nos, o primeiro que se vote é a transaccional. Sí. No, sí, se a transaccional ten un mogollón de votos, para que, o sea, é o razonamento, para que seguir votando? Porque o que podemos ter logo son dúas propostas con unha maioría e ter que votar entre elas, o sea, votando. Claro, estamos facendo. Nadie está defendendo a Ixarri, que estamos facendo? Joder, que estamos a ver, aquí... estamos dándole voltas a... Sí. A ver, ¿querías explicación? No. Como non? Carai, pues despois que el protocolo, non haber o de telo, claro, a ver. Logo vai haber preguntas. Temos que telo nós, que o fixemos durante non sei cantas tardes, porque senón mal vamos. Bueno, pues ala. A mí, que me parece cojonuda a prelación que vos poñes, claro, o de Xarri non me gusta. Estamos aquí entre nós, claro. Claro. Si non lo defendes nadie, non ten razón de Si se traballa para nada, vaya merda. Por eso de prelación. Efectivamente. Decae. Porque sabe todo o que parecía mal. Entón, Pero non es para que traballas sempre. chegase... Efectivamente, eso foi o que trajo o primeiro justamente. Que para mí o traballo é que sagrado. Eso é. Vale, o anexo do Código de Ética Política tamén te comenta, non? E hai unha mesma, sí. Vale. Posible transaccional. Nos, falamos, bueno, un pouco por os debates que se deron nas últimas asambleas, tanto referido aos salarios das concelleiras como, bueno, pois algún punto que falaba da duplicidade, de duplicidade de cobrar remuneracións extras por ir a reunións, que provocou un poquinho de lío e tal, consideramos que estaba ben aclarar en certos puntos, non? Non queríamos tocar o Código de Ética Política porque consideramos que é un documento que debe ser limpo, non que debe regir sempre, non introducirlle casos concretos e tal, pero sí que consideramos que se lle podíamos meter un anexo, pois aclarando certas situacións concretas que serán para esta legislatura, bueno, era menos traballo porque non tens que contemplar todas as posibles situacións e queda igualmente recollido. Entón, nada, supoño que o vistes. É a emenda que presenta Xavi en relación aos salarios das concelleiras, vale? Porque nos proponemos unha rebaixa do 25%, bueno, justificamos nese anexo e tal,
unha rebaixa do 25% para as que teñen competencia exclusiva, vale? E que ese salario opere como límite, digamos, para o que non o ten, vale? Que cobraría por asistencias a reunións, a plenos, etc. Básicamente eso é o que digo. Entón, non sei se queres que lea a menda de Xavi. Déjame comentar primero. Sí. Claro, después hablé con Xavi para intentar buscar una transaccional posible y tal. Entonces, claro, él decía que, claro, que no se debía aplicar ninguna donación y él lo basaba un poco en el código ético, pero claro, malinterpretado, porque yo decía, claro, en base al código ético que deja abierto, pues sé que esos son los salarios máximos, porque después la asamblea es la que tiene la última palabra y decide el salario que van a cobrar. Entonces, bueno, lo vio y dice, pues sí, pues tiene razón. Entonces, claro, luego ya lo que proponía es algo completamente diferente, porque nosotros le explicamos que lo que hacíamos era un anexo para el caso en concreto de esta legislatura, bueno, este mandato, y años de que ese anexo, una vez si cambian las condiciones, se destruiría y habría otro anexo. Entonces él decía que eso, bajo su opinión, no lo aceptaba, que él prefería dejar algo que quedara para siempre. Para siempre. Entonces, había aquí una opinión que, bueno, en principio, en grupo de mediación, en otro momento también estaríamos de acuerdo, pero claro, ya es una cosa que tiene que decidir la asamblea. Entonces no existiría esa enmienda si lo hacemos como anexo, porque lo otro que se propone es una modificación del código ético, donde vimos que tenemos el tope máximo de 2 veces y media, y un poco en línea de lo que hablábamos en la otra asamblea, de buscar unos tramos. Entonces él ahí lo que propone, y yo digo, nosotros, si la asamblea lo vio bien, nosotros no nos opondríamos, sería mantener el tope de 2 veces y medio. Bueno, sí, pues una comida que también me hizo hincapié, que actualizáramos ya los datos a 2014, porque ya hace muchos meses que hay datos de salario medio de 2014, es Entonces, la propuesta que lanza sería mantener 2 veces y medio el salario medio para el alcalde, concejales con competencia 2 veces el salario medio, y concejales sin competencia o sin dedicación 1,5 veces el salario. Esto siempre para una dedicación completa y proporcional a la dedicación. O sea, en este caso sería media dedicación, que sería en esta cantidad del 50%, y en el tema que nos ocupa particularmente, en el caso de los consejeros que tenemos hoy, pues sería, las cantidades quedarían igual, más o menos es una bajada, es una donación del 25% a ese nombre. Pero claro, son dos cosas completamente distintas. Una cosa es votar un anexo concreto para la situación, y lo otro es votar una modificación del documento que quede para siempre. No influye en el 25% ese de la... Volvemos ao mesmo. Alguén defende a proposta de Xavi? Só un comentario tan esencial. Ele fai referencia á actualización do dato do salario medio, pero a fonte que estamos utilizando, que son as fontes tributarias da Xencia Tributaria, en particular, este dato se actualiza en función de 2 parámetros, fundamentalmente o modelo 190, que son as que presentan as empresas en xaneiro, e as declaracións da renta que presentamos do 2014 agora. Entón, eu creo, o sea, estou casi seguro, porque esto se actualiza normalmente a final de año. Yo lo desconozco, es una cosa que un comentario que él me hacía, que no dejáramos de hablar ya de 2013, que desconozco sí un comentario de él. Alguén defende a de Xavi? Parece increíble, pero... Bueno, por favor, Xan, dale aí un gallo rota. Es una cosa que tienes que tampouco me parece mal. O que fai Xavi é proporcionar toda a baixada desa salario. Perdón. Que sí, a ver, eu no momento no que fixemos en mediación, fixemos así, porque realmente tiñamos, bueno, outras encomendas que facer, nos parecía un pouco máis laborioso establecer a nivel xenérico todas as situacións que se poden dar, vale? Eu sei unha proposta que realmente recolle todas as situacións que se poden dar, me parece perfecto. O que non quería era facer constar que rebaixaremos os nosos concelleiros un 25% do salario nun documento
que está estableciendo unhas normas xerais de como entendemos que debemos facer as cousas, non? Entón, a mí, vale, sempre que se paga constar, a mellor tamén, equiparar o salario de personal de designación ou de confianza, como se chama, a unha das figuras que se establecen, son con competencias e competencias, e poñer a maiores algo que non se poñemos no anexo, que sobre os que non teñan competencia e cobren as dietas ou as reunións ou os plenos ou o que sexa, pois que opere o mesmo límite. Se podemos facer constar esas dúas cousas, a mí valería. Sí, o sea, a sensación que dá, quizás só ler o documento, era por poner unha cifra, o sea, é arbitrario, parece arbitrario. Donarán o 25%. Onde sacas iso, non? Parece como... Bueno, sí, é certo que meditamos moito, pero realmente parece, entón, que a proposta de Charlie, el sí que fai, non, referencia a un dato que xa tiñamos de debatido na Asamblea, que era 2,5, e el va falando do 2 e do 1,5 relacionado a esa cifra. A mí parece que está ben. Fala, que vale. No, a ver, eu iba a decir que non me parece mala proposta en cuanto a que utilicemos o mesmo parámetro para todo, pero eu si o mantería igual como anexo. Claro. Non o metería nunca no código, porque ese código temos a esperanza de que se manteña no tempo, e ao mellor na seguinte legislatura tens que modificar por algún motivo, ou porque desaparece ese dato, ou non sei, que de repente se deixe de fer esa estadística e poñan outras, non sei. Entonces eu en principio non me parece mal que se utilice ese mismo parámetro para as distintas cousas que se perciban, pero deixaría igual como anexo. É que eu penso que unha das cousas das que falamos porque si tivemos o debate de modificar o propio documento ou facer un anexo, era non me parece que despois de pasadas as eleccións se modifique un documento que tiñamos previamente feito. A mí non me gustaba ese xeito de facer. Foi unha das cousas por as que quixemos facer un anexo, non unha modificación dun documento aprobado previamente. Que me pode parecer guai o que di Mavi, o que propón el, pero non me gustaría modificar un documento... Bueno, eu penso que realmente... Nada, son un par de cousiñas. É que ese parámetro que didís xa está no Código de Ética Política. Quero dicir, nós non introducimos con esta modificación ese parámetro. É todo o contrario, é aproveitar un parámetro que xa estamos aplicando sobre o salario máximo que vai a cobrar alguén, que se entende que é a figura do alcalde, de aí para baixo, non? Por cual é recoller ese parámetro que xa estás utilizando, non é metelo de novo. Se varía ese parámetro ou non se fai, ou, bueno, pues habrá que buscar outra forma de calcularlo. Eso por un lado. Por outro lado, tes razón, pero o que eu... tes razón no rollo de como que modificar un documento que rixe, sobre todo no tema dos salarios, a principio das eleccións e tal, bueno, pues pode ser que non teñamos moito sentido. Pero o que eu dicía é que a mí eu non quería modificarlo introducindo só unha situación concreta. Se realmente temos contempladas todas as situacións, vale, non o modifiquemos agora, pero eu creo que sí que é algo que hai que facer nun momento, porque se eres capaz realmente nese documento, bueno, pues, para mostrar todas as situacións que se poden dar, regular os salarios así desa forma, lo que falábamos antes. Se vas a ser alcalde, esos salarios serán gobernas, que tens capacidade de decisión, esos salarios serán os que operen, e se non, pois vamos ao rollo de donacións, a bens en común, e tal. Sí, no, o que dixan, o sea, eu entendo o que diste, pero non é modificalo, non se modifica o sustancial do código ético, se respeta o mesmo dato e se completa. O sea, non é unha modificación de forma que digas, no, pois agora como gañamos, cobramos máis, o sea, unha cousa grosera. É unha, a mí pareceme que queda máis elegante poñelo no código ético, porque é completamente respetuoso no co que estaba. Pero bueno, eso tamén. Eu entendo o que dice a tía. O anexo, respecto ao documento inicial, non modifica, o sea, en sí mismo tampouco hai tanto cambio, porque é o que dices tú tamén, pero si é verdade que a hora de ver un documento como son tan fundamental como é unha declaración de principios non modificarlo, é dicir, que quede claro que isto é o que se engade a maiores, xa a simple vista, a mí parece o correcto, sabes? Eso non quere decir que o que dicías tú é inválido, sabes? Porque tamén, en realidad a diferencia é que é prácticamente mínima. É máis que, eu creo que máis que nada un tema de ver un documento de esta xente respetuosa, añaden un tema e, sabes, se non parece aparentemente, non modifica, sabes, parece que non está modificado. E así resáltalo, non? E
logo se alguén te fazer unha crítica a ese anexo, pois veo con comodidade, que pasou aquí, se non era así, sabes? A simple vista, tampouco é tan trascendente, pero... Bueno, pois por propoñer unha transaccional, se o que non queremos é modificar o texto, pero sí que a todos nos parece que é unha fórmula que, bueno, pois que está mellor artellada, non? Que a proposta inicial, fagamos constar esa fórmula no anexo, Eso estaba pensado. Si se fixo, non se puxeron os pois por algo sería. Na cabeza de xente son esta fórmula de calcular os límites máximos. Pero realmente recoge todas las figuras. Porque claro, yo lo dejaría primero, si alguien no, si no se está, vamos, acabamos de aprobar, si alguien va a defender la propuesta de Charles y no va, decae, y en todo caso se defiende y aprobamos Ya defendeu él. vale, pues entonces necesitaríamos otro debate que sería si el personal de libre designación se rige por esto o se rige por el salario que da el ayuntamiento. Es que claro, no vamos a poder recoger todas las figuras, entonces yo dejaría el anexo en el caso que nos ocupa con lo que tenemos a día de hoy. El día que tengamos otra cosa, pues habrá que debatir lo que tenemos. A ver, pero no sé. Digo, pero a figura de... que non debería participar neste debate, pero a figura de persona de confianza vais a tratar no seguinte punto, por lo tanto... Además está regulado. Que a unha figura política non debería entrar aí en isto para nada, non? Para nada. Me parece unha aberración do texto, o dos salarios do personal de libre designación de confianza, ou chámale como queiras, que eu non vexo ese debate. Bueno, eu primeiro non concordo con que Martiño non poida participar neste debate. Vamos. Para nada. Para nada. Obviando... Non é elegante, pero... A ver, que? Vale, pois, unha segunda postura transaccional. Por que non deixamos, en vez de recoller toda a fórmula, solo a situación concreta na que nos atopamos e o vencellamos a ese salario medio e tal, e decimos que entendemos, porque o anexo está redactado así, ademais, entendemos que o dobre do salario medio na provincia de Ourense é un salario axitado para os concelleiros, e o artellamos así, quero dicir, para manter un poquinho esa lógica de vencellarlo a un dato real e non que pareza algo arbitrario, non? Un 25%. Pero en este caso estaríamos hablando de 1,5, ese porcentaje que salía para... Vale, no, 1,5, perdón, 1,5. Digo, aplicarlo aí, pues xa está. E aí como estaba recollido da asistencia social? No, anexo. Charlie recolleu, non? Non, porque Charlie, o sea, a súa emenda é deixarlo como está. Quer dizer, non aplicar unha rebaixa non tal, pero sí que é verdade que logo... Sí, luego comentarle que non, porque él entendía que el código ético ya estimaba esos límites y que era, pero claro, luego... No, pero o que me refiro é que non contempla o da asistencia plena, o cual porque quedaría tal como está a proposta original. Corras o que corras, claro, nós o que establecemos no anexo é, se nos limitamos un salario, poñemos ese mesmo límite a persoa que non ten dedicación exclusiva e que, por lo tanto, cobra por asistencia plena. Vale, vemos que queda bastante ben, pero sí que me parece interesante o de meter esa, bueno, pues ese dato, ¿no? Para enseñarlo a un dato objetivo, non algo que decíamos, sí que me parece ben. E como prácticamente o que distingue é unha diferencia bastante pequena, non calculei. Eran de euros. Menos mal que non era no daba de calcular, eran 2 euros y pico la diferencia. No influía, eran 25 y era 25 con 2, 3... ¿Qué casi les quedaría para el bruto? No, para que salga. A ver, te mando un correo y... No lo tengo ahora mismo, que no tengo ahora mismo, pues previste, ¿no? Eu tiña aquí un correo dentro, non sei onde metí. Hablando con lo que tenemos, con datos de 2013. Sí, con datos de 2013. Aquí está. Creo que agora mesmo sería o salario máximo dun concelleiro sen delegación provincial, unha vez ese medio o salario medio da provincia, son 24.798 euros brutos anuais. Casi 25.000 euros. O noso, pois non sei en que quedaba, pero vamos. Mira, é que pon aquí, perdón.
Coa nosa proposta serían 12.550. Bueno, claro, isto se tende que a tempo completo. Vale, como está na media xornada, na búsqueda parcial, sería, coa nosa proposta, 12.550,50. E coa del, 12.399. O sea, hai en cómputo anual 151 euros de diferencia. 150,50. Bueno. Vale, pois eu someto a consenso de sala transaccional de facer constar só a situación concreta considerando a unha MBC media ao salario medio da provincia de Ourense. Todo mundo ok? Vale, e onde está ese texto? Ese texto está aquí. Sería este. Salario... No, pero non vou copiar, pásamo meto... Vale, paso yo con... Pelo digital, digo. Sí. Aprobase por consenso. Vale, díctame. Aprobase por consenso, que se mantenga o anexo, se modifica o código de ética política, non se modificará o código de... Sí, esto está. Pero pode seguir, o grupo trae comunicación, dase conta da evolución das encomendas. Voceiras... Tema voceiras. Vamos a modificar o mantendo o anexo. Informar o protocolo de comunicación non está feito e que voceiras de momento estou eu, pero só estou indo plus a tertulia esta do centro, así que tampouco é moito máis. Pasa o período. Ves un entusiasmo mínimo. Sí. Pero claro, se houbera máis cousas e tal, pues sabes que de todas formas habería que repartir e buscar algo máis, pero cousa do grupo e iso fará, non é cousa para discutir a... Efectivamente, hai que buscar. E bueno, ahora como é suyo, se piden menos cousas... Se piden voluntarios, como na última asamblea, voluntarios para ser voceiros. Non sei moi ben como estaban levando, me dixeronme, e iso que eu fago ao grupo. Voluntarios. Nadie levanta la mano. Que puedan saber por outros canales, por la ronda o directamente con el nacional. Y no, porque si no... El cámara solo va para... Vale. Entón, ya se contaron as encomendas, protocolo de comunicación e voceiras. Traballo parado por época estival. E voceiras, Emilio, e fez un chamamento a participación do grupo de traballo. Grupo de traballo institucional. Dase conta das actividades do grupo dende a anterior asamblea en común. A ver, no referido ao pleno ordinario de xullo, bueno, porque a anterior asamblea foi antes do pleno, bueno, supoño que xa vistedes, e se non moi mal, porque non estáis informados, pero xa vistedes que a moción foi pa diante, cunha engádega do Partido Popular, que no fondo era así entre nós e familia, pues, non, bueno, modificábase un parágrafo e engadían unha nova redacción final que era que demandar a Xunta de Galicia e a Consellería de Educación unha solución integral para o alumnado. O que semellaba, e un pouco que falamos despois do pleno, era que eliminar todo o tinte de ataque á educación privada, privatización e demais e concentrar o momento no local. Bueno, eu creo que conseguiuse o que se pretendía, que era visibilizar o asunto e que se dera cada diante, que era un tema supramunicipal, que decía Jacome, pero bueno, polo menos foi cada diante. O resto de puntos do pleno foron puramente orgánicos e era posta en coñecemento. A idea que temos con esta documentación, e o que pasa é que todavía non temos impresora no burato, cando veamos impresora con escáner, a idea é ir escaneando toda a documentación, se non Emilio volvese tolo, mandándolle as fotos para a senda. Cando teñamos escáner, a idea é escanear toda esta documentación e enviala de algún modo, para que teñades acceso. De todos modos, eran postas en coñecemento de resolución dun matrimonio civil, que xa o falamos na anterior asamblea, e de informes de tesourería, a actualización de inventarios e demais. No referido a xuntas e comisións, constituírose todas as xuntas de área
este mércores, serán todos os martes, e repartímonos as xuntas. Eu estou en urbanismo e facenda persoal, Miguel está en participación ciudadá, Consello Municipal de Deportes... Sí, bueno, ese consello, pero... A do urbanismo que vai urbanismo... No, urbanismo estou eu. Tu estás en participación ciudadá... Pero son varios títulos aí... Bueno, sí, foi ese cajón desastre. Bueno, repartimos as asuntas de área e as comisións. Sí. No, bueno, eu as teño aquí, se queréis. Ahora vos podedes. A ver, área de urbanismo e vivenda, estou eu. Infraestructura, medio ambiente e participación ciudadá, está Miguel. Cultura, educación, turismo e termalismo, está Ledicia. Benestar social, está Ledicia. Promoción económica, comercio e emprego, está Miguel. Facenda persoal e servizos xerais, estou eu. Estos son asuntas de área, vale? Depois nos consellos, de momento o consello que se constituí foi o Consello Municipal de Deportes, que está Miguel. E a este respecto, no referido a asuntas de área, constituíronse algo bastante sinxelo, e había dous puntos de debate quentes neles, e era, por unha banda, bueno, que nós quixemos que foran quentes, e que nesas xuntas de área, en teoría, están chamados a participar representantes veciñais. Nos escoitamos do refugallo na primeira xunta, que foi a de urbanismo, e intentamos meter a con calzador nas seguintes. Porque na primeira, o secretario que leu acta hai quórum para constituirse. Non vivo o representante veciñal, bueno, como nunca veñen, e na seguinte, intentamos xa meter. E intentamos xa presionar para que noutras, onde non estaba contemplado, pois se chame. Agora estamos nunha liorta, que, bueno, non sei como avanzará, pero era porque xa nos dixeron, claro, pues non virá a alinear, e non dixemos por que alinear, e por que non outras, bueno, é un frente de batalla que todavía está aberto para que poda haber máis vocalidade nesas mesas. E outro punto é o tema das mesas, de que se manteñan as xuntas de área en agosto. E en agosto hai algunhas xuntas de área que din que sí que van a seguir, e outras, como a de urbanismo que foi a primeira, e fun eu, e dixolle que normalmente en agosto non nos reunimos, entonces, pues, tomad mi teléfono móvil, e se necesitáis algo me llamáis. Non a todos, xa verás como se arrepinte. Chamamos todos. Claro, entón, como foi a primeira, e como no fondo esas, todavía piñanos a guardia baixa, pues todavía non podemos argumentar. Depois, ao longo da mañá, vimos que o resto sí que algunhas iban se manter. Despois descubrimos que é obrigatorio ter alo menos unha ao mes. Polo tanto, xa chamamos a esa xunta e dixemos que como que non vai haber mínimo unha. E bueno, e estamos neso. Non se tratou nada, a próxima semana habrá as primeiras e empezaremos a pedir información e iremos dando conta. No referido ao Consello Municipal de Deportes, que foi a única comisión que se constituiu, se queres comentar algo? O único que presentaron foi unha relación de facturas do mes de abril, que basicamente efectos consumados e tal. O único que se dixo foi que de aquí en adiante, porque as facturas, aunque son facturas realmente pequenas, eu controlo as empresas a que se lle dan facturas pequenas, porque moitas facturas pequenas fan unha factura grande. Entonces, o rollo non é xa os importes das facturas, senón ver quen son os que fan sempre os mesmos traballos, non? Hai algúns traballos que están xa como unha concesión pública, que é o suministro dos cloros para as piscinas, unha serie de servicios así importantes. Pero eu sei como funcionan e sei que moitas facturas pequenas, pois como son pequenas non se dá importancia, pero se empezares a mirar, resulta que hai firmas que fan sempre os mesmos traballos pequenos que ao final suma unha factura grande. Entón, o que se dixo é que cualquier tipo de obra, claro, porque hai un campo de fútbol que lle caía o muro que era un peligro, que había que resolverlo rápido. Vamos, foto antes, foto despois, e como queda, non? O sea, que informen detalladamente das cousas, bueno, logo
faremos unha visita tamén por as instalacións, a ver o que hai e o que non hai. Estamos empezando a facerlas agora, pero depois é un campo que hai que visitar e logo, pues, me deixei xente que me dixo a limpieza é un asco, usuarios, non? Vale, pois me lo pones en un papel e lo presento rápidamente, é dicir, non hai problema. Na outra xunta que fun, que é un añadido que era fora de eso, pero que hai que informar co señor Pumar, ese de servicios xerais e tal, pois cando nos levantamos, Miguel, por favor, te quedas que tengo que hablar contigo? Sí, non hai problema ningún. Dixen, hostia, empezamos ya con el cachondeo. Entonces quedamos en los dos, y ¿qué pasó? ¿Qué hacemos con la molinera? Pues cualquier cosa menos lo que estás haciendo, ya dije. Cualquier cosa menos lo que estás haciendo. Porque vas a Madrid a hablar con un director general de no sé qué, vamos, lo que dice el periódico, ¿no? Para convertir aquello en un nido de empresas, tal. Y realmente es que tú o no cogiste la llave y no fuiste mira lo que hay dentro. Entonces, yo te puedo informar de lo que hay, de lo que no hay, de lo que se compró, porque tengo el historial completo, pero tenemos una joyita ahí y no nos estamos enterando. Es decir, que venga gente de afuera. Entonces me digo, bueno, pues mira tú, si no te preguntas, que se mande un dossier con tú hasta cómo se gestiona eso. Y sin bien. Lo que puedes ir haciendo también, si quieres, es quitando a concurso una cafetería que hay allí. Porque abrimos las cosas y después de que están abiertas empezamos a hacer concursos de cosas que hay dentro que están. Entonces, no, el que la coja, que lo gestione todo. Bueno, yo tampoco no entré o trapo en muchas historias, pero sí chamei ao resto do equipo que estamos aí currando para que eso funcione, para facer unha estrategia contundente e atacar aí, porque son un sitio que ten que abrir. Ten que abrir porque ten que abrir, non para un nido de empresas que al final é un cachondeo e eso foi o que se falou ao marxen da constitución formal desas comisións. Pero que área é? Servicios? Personal? Servicios xerais, comercio... Dixo a título... Personal. Que era Miguel, claro, que era Miguel e sabía que Miguel está detrás. De feito, na acta desa xunta non vai aparecer. Non aparece, non foi. Vale, entón eso, constitución das xuntas de área, da Consello Municipal de Deportes, de todos modos, vistedes que a acta enviamos pola ronda de prensa, correo, e un pouco seguiremos con esa... Bueno, con ese mecanismo, na mentres, non sei, na web tamén que estaba traballando no tema dunha xenda propia, non sei. Normalmente non hai outros mecanismos, pois iremos comunicando por aí e xa vos digo, todo o tema de documentación, cando nos traen unha multifunción, pois o pasaremos en PDF. E de todos modos, pois toda a documentación está ali no garito e se queremos, pois pasaros. Depois informar tamén do tema de nomeamentos, tanto Ledicia como a min tomamos posesión da parcialidade a non sei que día exactamente deste mes, pero foi a semana pasada, a mediados da semana pasada, que vimos que ir a asinar e todo o tema. Eu xa levo dendo luz da semana pasada ali, todas as mañás, Miguel, ainda que non ten parcialidade, está todas as mañás, e Ledicia está combinando porque ata o 15 non cambiaba, tivo que avisar con 15 días de antelación no traballo, pois obviamente, para poder... Está de mezclas, Non, de momento estivo combinando o traballo con este, había uns días que libraba pola mañá e achegábase, e outros días tiña que traballar. Agora o que faremos, e temos unha proposta de horario, que pasa que todavía non é definitiva, cando teñamos definitiva agora pasaremos. Tamén hai un problema de estar polas tardes no Concello, porque molestamos ao persoal do propio Concello, entón, na mentres non hai un local e onde se podan, e na mentres as mesas non estén lanzadas, nin os fotos de bar, é dicir, pois intentaremos concentrarnos sobre todo ahora en época estival polas mañás e de cara ao outono, pois a presentar un horario definitivo. Despois, outro punto tamén informar é o acto de renuncia. Estamos con comunicación para facer un acto de renuncia das medallas de concelleiras, dos privilexios por ser concelleiras de aparcar na Praza Maior, do tocho
de prensa que nos fotocopian todas as mañás e de tantas outras cousas que detectamos que é absurdo, pero con comunicación estábamos vendo cal sería o mellor estrategia para lanzalo, e se lanzalo tamén combinado co que se acaba de debatir aquí, cunha renuncia do 25% do noso salario en favor dun contexto social máis adaptado que nos cobramos, tamén no referido ás condicións que virán agora da contratación dese persoal de libre designación, do cal a prensa se deu conta, e, por lo tanto, vestilo máis ou ben nunha ronda de prensa ou ben en varios lanzamentos, pero a idea era ir nesa liña, e que se está traballando, e tamén con o grupo de traballo de comunicación, en facer ese acto de renuncia. Depois comentaba Miguel tamén o roteiro de presentación, levamos toda esta semana paseando todas as áreas e estamos facendo un DAFO, os que estivestes aí un pouco nas redes xa o vístedes, estamos facendo un DAFO por cada área, reuníndonos con todos os traballadores de cada área e intentando construirnos un organigrama do propio Concello, porque non existe, máis aló dunha relación de postos de traballo non existe un organigrama, non sabemos que áreas hai, non sabemos se están dimensionadas e non están, e onde están, cales son as dependencias, como se reparten e demais. Entón, estamos intentando facer nós, son todos estes DAFOs tradicionais, e a idea de todo isto é darlle forma nunha estrutura final do Concello, e que tamén compartiremos, e tamén xa nos está servindo para detectar moitísimos erros propios de xestión interna, os comentarios máis repetidos nos DAFOs, que é algo bastante sincero, é desmotivación, falta de orzamento post-campaña, é dicir, que deixaron as arcas agotadas, mala coordinación, non comunicación entre áreas, non adaptación de ferramentas informáticas ao que están facendo, a propia organización do servizo, unha das ameazas externas máis repetida é a propia orientación política que cambia según tal, non hai unha estrategia de cidade, e depois tamén estas reunións, que é infinito, podríamos estar con isto, pero tamén unha das cousas que tamén estamos detectando é sobre todo persoas dentro do propio Concello que teñen unha valía tremenda e que traballan arreo e toda esa xente que pode ser moi interesante para nós. Non é por nomear algo en concreto, pero foi o único que se currou un dossier da súa área, e non vamos a decir, para non deixar quedar mal os demais, pero foi o único que se currou un dossier para entregarnos detallado da súa área, cun DAFO propio e demais. Entón, a idea de toda esta documentación despois tamén darlle forma e compartila. Non o digas, porque se non queda mal. Non teño mollada aí. Pero en realidad debería ser... Sí, bueno, pois é urbanismo, é rehabilitación, vale? A verdade é que unha persoa con moita valía pode decir... Claro, a cosa boa hai que decirla, porque se non tamén sempre... escondendo e encima as traballas... Non, moi ben, a verdade. O sea, foi unha persoa tremenda, podemos decir Miguel a valía desa persoa, incluso as análisis organizadas. Antes sempre un tío que lle gusta o que fai, e entonces, como lle gusta o que fai, pois se implica nas historias e fai sempre moi ben. Logo, eu, por exemplo, o Martiño enviou-me conocer a xente moito, eu conocí a xente, curiosamente, en pouco tempo, hubo un movimiento de personal, non? E os que quedan. Semana que ven vai ser brutal. Non aparecen en papel, non aparecen en nada, pero a mí me sorprendeu que alguén que estaba en medio ambiente, en 4 días que dábamos aí, ahora xa habían sentado nunha oficina en urbanismo, non? É dicir, eu aparte sei que esa persona ten un problema de urbanismo, que está tratando de arreglarlo. Entonces, son movimientos de personal así, raros, rápidos, e Bueno, a idea con todo isto é facer eso, un documento que vos faremos sintetizado a nivel interno, o sea, a nivel propio Concello, da propia estrutura que ten, hai o tema das áreas dimensionadas ou non, tamén vai a ser moi interesante, porque a súa percepción non está, o sea, nalgúns non estamos dimensionados do personal e outros sí, pero depois haberá que ver as relacións entre elas, que xa empezamos a telo no Óscar, unha vez que vas a 5, pois empezas a ver cousas, e bueno, se pasará tamén habrá que falar con comunicación se se fai algún tipo de acto público tamén para poñer en coñecemento todo isto, porque no fondo é abrir as portas do Concello e demais. Eso, no referido ao roteiro de presentación, seguiremos a próxima semana e quedará, básicamente, o festival de Málaga. Outro
Outro punto tamén damos información e é que o LUNS hai unha convocatoria que símbolo antes da Xunta de Voceiros, chegou nos socio comunicado a 1 da tarde, as formas mantéñense, para o LUNS ás 9 da mañá e a orde do día é adianto da sesión ordinaria do mes de agosto, o que se vai a pretender levar a pleno, que o pleno do mes de agosto vaya ao 31 de xullo. Réxime de desenvolvemento das vindeiras sesións plenarias vai a ser o que falamos na anterior asamblea, limitar o número de mocións que se presenten por pleno, e información da alcaldía sobre asuntos de interese municipal está certamente ligado co chamamento que fixo o Barquero a eses viaxes que fixo o alcalde a Madrid, aos encontros que tivo con un montón de institucións e con un montón de persoeiros e supoño que darás información e haberá, será unha liña máis de ataque político que non que outro. Entón, o que sí que neste punto facemos un break e necesitamos posicionamento de Ourense en Común respecto aos dous primeiros, adianto da sesión ordinaria do mes de agosto e o réxime de desenvolvemento das vindeiras sesións plenarias, é dicir, a posicionamento de Ourense en Común con respecto a se vamos a limitar as mocións ou non. Algo debatiuse na anterior e entón eu, para ser un pouco máis áxil, se vos parece adianto da sesión ordinaria do mes de agosto o liquidamos rápido, entón, se vos parece, abrimos un momento unha quenda de palabras no referido a limitar o número de mocións ou non e o votamos ou sometemos a consenso ou se queredes facemos unha proposta. É que Robert quería falar antes. Un tema sobre a Molinera, pero non sabes, continúa. O de Molinera? Sí, casi mellor fora do día, igual. Eu, a miña proposta, digo, e a someto a consenso, é que a posición de Ourense Común, despois daquela primeira reunión onde nos tiñeron cagar da baixa, despois da reflexión que fixemos na anterior asamblea, e despois de falar con xente que xa estivo no Concello, nomeadamente o PNG, e escoitar tamén a súa reflexión, eu creo que a posición de Ourense Común debía ser non limitar para nada o número de mocións. Bloquear por completo que calquera que se limite a temática das mocións, tema supramunicipal, que hai unha proposta arriba da mesa, e esa non creo que vaya para diante, porque só non a defende Democracia Orensana, pero a limitación das mocións sí que está arriba da mesa, e eu creo, na miña opinión, despois de escoitar diferentes opcións, é que o Ourense Común debería decir que non se limite o número de mocións, e se un día temos que estar a 7 da tarde, pues estamos a 7 da tarde en pleno mes, e tampouco pasa nada. A miña opinión personal respecto a eso é que a limitación de mocións, tendo en conta de que hai pleno un día ao mes, pois un día ao mes nos temos que poder votamos ali o día, votamos o día, pero o que non pode ser é que nos limiten a dúas e teñamos un montón de cousas que levar ao pleno e teñemos que estar racionando e priorizando, pois se metemos estas dúas, pero claro, hasta o mes seguinte non entran outras, entón, se te limitan un pouco, hai cousas que se teñen que ir retrasando eternamente. Un ao mes non se dá marxen para... Decimos que solucionas un Entón, eu penso que non xa non a meterías, só podemos pasarse aquí o día que se joden e pasan o día. Todo o mundo está a favor. Vale. De todos modos, poñemos sempre aviso que obviamente vai sair cara adiante porque PSDG, PP e Ourense están de acordo en la mente. Podías intentar que saiu en alguna asamblea. No, a proposta parte de Ourense. Limitar. Solo fai levar dúas competencias, non máis falar. O número de mocións e non o tempo que diga. Eu diría de non limitar nada, pero bueno, se tens que negociar o tempo, non negociar, que eso foi algo que xa falamos na asamblea, que é moito máis interesante, que ti podas, facer todas as mocións que ti queiras no tempo que tes asignado para presentar as mocións, que non limitar o número de mocións, porque non creo que decías que outro día. Hai mocións que te poden levar 2 minutos, e hai mocións que, pois, ao mellor, te levan 15. O sea, sí, en todo caso... Pero o problema do tempo, o sea, vale, sometemos a consenso esto, non limitar nada, pero no tema da defensa do tempo chocamos co regulamento e habería que modificar o regulamento e entón o secretario metese polo medio e entón... Non vai ser ninguna, sabes? Pero bueno... Entón, pues nada, se vos parece vamos con esa postura de non limitar nada e de facer ese chamamento de que xa que nos reunimos unha vez ao mes, pois esa vez ao mes intentar meter o máximo posible. Paco. Vale. Perdón. Aí, está. Sí, pero era intentar mirar a ver si hay un resquicio legal o algo por el cual no puedan hacerlo, porque es que a mí me parece tan poco democrático eso
que no sé si incluso en la ley de bases o algo habrá algo que impida eso, en algún tipo de ley o algo, echar un vistazo o preguntaros, porque me parece algo tan poco democrático, si ya se regula un pleno al mes y tal, que encima se digan 2 mociones, que eso es, a lo mejor en un municipio de 5.000 habitantes, dice, bueno, puede caber, pero yo es algo que veo tan antidemocrático que no sé si eso no estará hasta regulado. Entonces, yo sí es verdad que lo desconozco, pero bueno, si hay algún vistazo en algún sitio o algo, sí. O sea, en teoría en esa mesa está sentado o interventor e o secretario. Es decir, fiscalizada a medida vai estar. Por lo tanto, ilegal non será. E o secretario salta cando se dixo do tempo, dixo, eso supón regular, o sea, modificar a regulación. Es decir, creo que ilegal non é. Outra cosa que é xa democrático. Y que si no, bueno, tendríamos que pensar en poner en práctica también la participación ciudadana y meter mociones ciudadanas. Si no lo dejan por un lado, pues al crear una herramienta o algo, le podemos meter mociones ciudadanas en una página, unas firmas y tal. No, que se pode facer a posteriori, o sea, se a medida sale para adiante, que eu sospeito que sairá co apoio destas tres cosas, o sea, o que se pode facer medidas de boicot nas mocións de urxencia, nos rogos, nas preguntas. É dicir, nese punto onde ti, como non nos deixades presentar máis mocións, como facía Rosendo na anterior legislatura, supostamente era unha pregunta e no fondo era unha moción encuberta. O sea, pero bueno, xa será a posteriori e no fondo é máis... Bueno, entón, non sei se comentaría unha cosa. Eu quería preguntar, sabemos cal é a proposta de limitación? Era eso, dúas ou pleno? Dúas por grupo. Dúas por grupo. No primeiro pleno que interviu Martiño, o alcalde dixo, tes 1 minuto e medio. Claro, nin o secretario nin o interventor dixeron nada. Si digo que es el barquero, que se llama la atención, eso sí que era, eso sí que non era... Perdón. Non hai que mirar porque o mellor tamén é ilegal. Xulio. Xulio. Eu en relación con adiantar o pleno ao día 31 con Vale, pues pasamos agora. O sea, entón, bueno, se vos parece, sometemos a consenso entón, que a nosa posición será esa, non limitar nada, e no caso de que vaya cada adiante, pues xa veremos que medidas de, bueno, pues, de contraataque podemos facer, ¿no? Que de todos modos irá ao seguinte pleno, e xa podemos... Vale, e o seguinte punto de adianto da sesión ordinaria do mes de agosto. Vale, en relación con eso, e facendo outra vez referencia a pedagogía que xa nomemos antes, e por un lado me choca o tema de que onde está regulado o tema de que ten que haber un pleno ao mes no regulamento, entendo? Vale, entón, por un lado temos problemas porque para meter non sei que, e hai que modificar o regulamento para non sei que, non sei canto, e para ir nas vacacións podemos ir todos. Entón, por un lado, topo esa contradicción, e por outro lado, eu como traballador dunha administración pública, eu sei que moitas veces, entre comillas, e falo desde outra administración que non é local, pois te topas cas pijadas de non, mire, que tú non podes juntar este día con este día porque hai unha lei que non se permite isto. Entón, eu non sei tampouco cal é o tratamento ao persoal neste sentido, porque se isto vai a supoñer un privilexio, entre comillas, escandaloso en relación con concelleiros versus traballadores, pois eu, en aras da pedagogía, pois se cada tamén foi aí maticen que, pois se hai un reglamento, e se nos temos vacaciones como cualquier trabajador. Cando che toques as pasas. Bueno, eu, como no anterior tiña unha postura e que sometía a consenso que era non defender ninguna limitación das mocións, eu aquí o sea, vou estar o primeiro venres de agosto e o próximo venres, o sea, quero decir que non sei se Miguel ten un problema e sí que me parece correcta a reflexión que fai Xulio de pedagogía. O que pasa é que o que sí que estamos intentando un pouco no Concello é que a norma fixose lei, é dicir, a cantidad de cousas que o que falábamos antes das xuntas de área, como nunca se celebraron en agosto, pois agora tampouco as celebramos, ainda que despois veñan e digan, mira, legalmente tens que facer unha... Home, absolutamente eso é o que o dereito de pernada era a norma, claro, absolutamente eso é o que temos que exigir. Vale, entón, se vos parece, pois opoñémonos a que se adiante o... En aras, no, só para contestarlle o feito de que o pleno se poña a semana de xullo tamén vai ir en beneficio de certos funcionarios que só se poden ir de vacacións se o pleno está feito. Secretario, interventor, alguacil que ten que estar dentro da sesión do salón de plenos,
Emilia de Secretaría que ten que esperar para poder redactar, todo vai, que non vai supoñer o contrario de separar ese beneficio, bueno, que non vexo tal beneficio. É unha putada tamén para esos funcionarios, digo. Eu estou de acordo, Xulio. Bueno, en teoría sería que pedirte unha semana, entre todo o mes de agosto, pois te vas da primeira semana de agosto. Algúns estamos facendo cábalas para coller o... No, só lle quería responder que non iba a haber esa... A mí... Bueno, tiene que intentar que só o que ten, que se teña que probar que non se ten que tratar, bueno, se cadra... No, pero o alguacil cobra 1.000 euros. Se non hai acordo, 15 días se elixe un e 15 días se elixe outro. Que digas, cada un ten a regulación laboral que ten. Punto. Bueno, todo a ver, eu someto a consenso que nos opoñamos ao adianto desa sesión ordinaria e que se manteña cando se ten que manter e punto. Alguén bloquea? Non? Vale. Avanzamos. E o último punto do que damos información é propostas de mocións a presentar no próximo pleno ordinario. Recibimos a encomenda do Grupo de Traballo, Relato e Análise e podesme disculpar porque eu teño aquí nunha foto do tabuleiro que temos ali no garito e non o vexo moi ben, pero bueno, había, por unha banda estaba pendente o tema de Seralia, non sei se todos vistedes a acta, que era unha empresa que está contratada polo Concello e tivemos unha reunión coas traballadoras desta empresa e os representantes sindicais de Comisións Obreiras e o que nos decían era que o que intuían, e a verdade é que con datos así en riba da mesa pois parece, é que esa empresa foi o límite dunha baixa temeraria para gañar ese concurso e unha vez que gañou ese concurso pasou un trimestre e bueno, pues non vía que gañaba o suficiente ou algo acontecía nesa empresa que propuxo un ERE. As traballadoras movilizáronse e hai unha denuncia en laboral, o propio sindicato movilizouse e pedirnos a nos un encontro. Nós o que fixemos foi intentar forzar un encontro coa concelleira responsable que Sofía Godoy e intentámoslo tamén visibilizar, sabemos que sai unha prensa, de feito a Voz de Galicia fixose eco deste encontro e da propia acta e polo que sabemos a día de hoxe e que chamaron a Miguel onte a tarde porque era para levar isto a pleno e no caso de que a empresa tivese intención de ir cara adiante co seu ERE, inda que é un tema alleo ao Concello, a empresa está contratada e vai contratar público ao Concello e, polo tanto, se hai sospeitas de que nese concurso público foi camiño unha baixa temeraria incumple pois, as bases dos que foi ese concurso, 3 meses despois pois intentar, a lo menos, pois, evidenciar ou que o Concello polo menos revise esa contrata. Entón, quedaba un pouco pendente da reunión de negociación que tiñan esas traballadoras coa propia empresa, porque tamén son elas as que teñen que garantizar se mantiene ou non. E hoxe... Sí, normalmente deixamos a iniciativa elas porque o seu programa, o único que foi é que elas tiñan solicitado unha entrevista con a concelleira de turno facía 22 días e non tiñan resposta. Curiosamente, se reuniron con nós, se reuniron na prensa e ao día seguinte xa se chamaron para recibirlas. E, bueno, pois eu ese mesmo día, unha hora antes de a reunión, porque chamei, primeiro a reunión era as 10, logo pois puxeron as 11, depois a 1:30, e o problema non era de concellería, era de que o xerente da empresa tiña furgonetaría fora. Vai a comer. Porque viña contratado por qualquer cousa. Ás 12 apareceu o xerente e a 1:30 recibiron nos enlace, bueno, que parece que hai certo acordo, pero que están vixiantes e de qualquer cousa que haxa que nos van a estar avisando continuamente. Por lo tanto, queda nese, según íamos pasar por Chilote, veredes o programa e entonces queda aí en pendente de revisión para o futuro, como hai outros temas pendentes de revisión, como é a moción presentada polo Portobello, da cal non recibimos información do Concello, do alcalde, que tamén dixo que nos iba a comunicar esa instancia, non recibimos comunicación tampouco das preguntas que fixo Miguel no anterior pleno referido á Casa de Reza, por lo tanto, tamén sigue pendente de revisión,
e tampouco recibimos sobre os robos que se fixeron, por tanto, tamén sigue en plena discusión. E para este pleno, se non hai limitación de 2 mocións, en teoría, no grupo de relato, chegáronos como 3 encomendas a traballar, e non leo moi ben, pero máis ou menos, así de memoria, vos las digo, e é Ledi, bueno, repartímolas entre nós os 3, para que sexa un pouco máis doado. A Ledi tocoulle todo o tema da auditoría do propio Concello, e en certa medida tamén está relacionada, non sei se vistedes na prensa, que Democracia Lesana pretende levar a primeira moción de transparencia, a levar unha moción sobre transparencia. Entón, a nosa idea é afondar por aí e ou promover unha auditoría interna máis aló do inventario de bens, que si crees cando pillamos unha impresora non lo enviamos, que máis aló de que o Concello entre 3 edificios, 3 coches e vaya un pouco máis aló. Entón, por aí nesa liña está traballando Ledi a día de hoxe, Miguel está traballando sobre o obradoiro de emprego de medio ambiente que vamos a facer na orilla do Miño, e que nadie se entera, nadie sabe nada, e a mañá a funcionaria de turno e dice, as condicións para apuntarse neste obradoiro, tens que ser do PP, non? Iso é o primeiro condición. Hombre, eso non, empleo, pero, en fin, se hai a cantidad de necesidades que hai, se alguén se quere apuntar ese obradoiro, pois saber onde hai que ir. Entramos pola prensa, pero non temos información ninguna. Claro, en teoría, hoxe a mañá, cando nos reunimos coa xefa de servicio de termalismo, ela decíanos que era unha cousa que non dependía deles, é unha cousa moi habitual, lanzar así para fora, que non dependía deles, que en teoría era un servicio de contratación que facía a Xunta de Galiza, e por unha banda, e o Concello que facía era poñer os medios, os chimpíns e as ferramentas. E entón, que era o servizo de contratación o que se encargaba desas condicións. Miguel, moi acertadamente, dixo que se tiñan en conta persoas do Risga, vítimas de violencia de xénero, para unha evaluación, etc. E non soubo responder. Entón, bueno, seguirá nesa liña. E por outra banda, eu, que estou no referido, e vai notar, pero non sei o que estou facendo eu, porque non o levo aquí, e porque hai moitas cousas. E que agora moi elegante, moi representadinho. Non dou lido que pon aí. Iso de aí. De afogar. Non sei, estou facendo algo, chicos, de verdade, por prometo. Cando todo o mundo está facendo claro, e está posto aí, e está porque esa liña que será a miña moción, a ver se antes de que remate o tal, acabo descifrando. Eso no referido a mocións e no referido a preguntas, a idea que tiñamos e que tamén está moi na candelera e comentaba antes algo Miguel é o tema de, por unha banda, a Praza da Ponte e por outra banda a Molinera, intentarlo tamén artellar como pregunta en que estado está, que se pretende facer, bueno, por lo menos visibilizarlo e levarlo de novo a pleno. Teño un robo que eu tiño grabado, un robo que vou facer. Voulle rogar a mesma aceleración en resposta ás preguntas que nas demolicións. Porque fai un mes que preguntei por a Casa de Beza e non me contestan. Bueno, eso. Non sei se por hacer a ver, e hai outra pregunta... Espera, Martiño, nos dice Robert si... Esa molinera, sabes, non sei se por hacer... Ah, sí, así pude explicar. Dado que, sabes, un sitio xa simbólico, eu creo que sería bo que o Ourense como promovera contido para a molinera, sabes? De xuntanza con asociacións culturais de outro tipo e que lle den contido, porque se entonces se a xente, sabes, busca esos espacios, están dotados de servicios e materiales, e logo ten un CP, sabes? E se aproveita do material e mete as súas ideas, entonces non estamos entendendo o que temos que facer, pero nos debemos promover a actividade, incluso entre nós, como local para determinadas actividades, non sei, un tanque de ideas, extraer de aí o contido, a nosa proposta de contido da molinera. En teoría hai un programa. programa. Que iso é feito, é unha reflexión, non estou con o programa. Claro, en teoría está aí un programa e xa hai, máis ou menos xa se sabe o que vai facer, trátase de levar a pleno que se... Pero eso, Miguel, la idea é máis a hacer unha concesión sobre la molinera.
PP, sí, claro, o PP para él é un muerto, entonces buscar a alguien que se encargue de ese muerto y... Quero decir, é máis claro, de todas maneiras, hai moitos puntos que están aquí que quedan no aire, porque agora o alcalde debe ter un periodista permanente con él e un fotógrafo ao lado, todos os días, e, hostia, fai unhas declaracións que son impresionantes, entende? Entón, creo que hai cousas que se dicen que son auténticas burradas, que no mellor tamén, aunque non sempre hai que corregir, decir que a Praza de Abastos da Fonte se entregou sin o correspondiente suministro eléctrico e dar a sensación de que os anteriores os constructores son uns inútiles é incorrecto. Cuando che fan a ti a tua casa, tanche arrebatada, pero a corriente que non tens que contratar eres tú. E iso foi o que pasou na Praza de Abastos. E non esa declaración intencionada de querer deixar quedar mal a outros. É dicir, nese mesmo artículo aparece outra cousa. Detrás da Praza de Abastos hai un xardín que está seco. E se achacou mal a Praza de Abastos. E a biblioteca, non? Non, bueno, claro, o xardín é o rego automático vai conectado ao alumbrado público, non ten nada que ver, é dicir, entonces, e fai declaracións achacándolle o morto a unha obra que non está entregada en tiempo e informe correctamente, e como non se dá que se sabe fazer con ela, pois se achacan estos mal, é dicir, claro, a mí un arquitecto se me chama e dice, claro, pero tío, é normal. A obra, a corriente terá que contratarla, eu entrego a obra, e o xardín se secou foi porque non chuvaron o chinel, pero iso vai ao alumbrado público, non ten nada que ver. Bueno, chicos, se me parece porque é un pouco tarde e se non, quedan cosas importantes. Farase unha pregunta e someterase de novo para que se visibilice e a idea do Urense Común, non sei, polo menos así estaba recollido, é a que está no programa e por iso hubo xornadas nas que se debatiron e lanzar a molinera tal e como está no programa. No caso de que non, pois cando se presenta unha moción específica, pois a debatiremos. E depois un último punto no referido a robos, que tamén está aí pendente, e non sei se vistes tamén estes días na prensa, que tamén hubo certamente crítica porque a web do Concello de Ourense non publicou a declaracións de bens dos diferentes concelleiros e todavía estaban en forma ata a segunda quincena do mes de xullo. Miguel tuvo aí unha certa agarrada con o portavoz do Partido Popular e, bueno, publicaronse, ou se saia na prensa mal e dicindo Miguel que tiña un coche moi antigo, a min que collera a excedencia de todo, pero, bueno, a idea do Urense Común está ben e entón nese rogo intentar que se replique na web do Concello, que está na web de Urense Común, que vai moito máis aló de simplemente decir que tes un coche ou si... Entón, ese rogo. Non sei se este un pouco a que está presente, o sea, que se presentou e o que ven do grupo de relato e demais. Non sei se nese punto queredes meter algún rogo, algunha proposta a maiores. Nós recibimos peticións por carta, unha por carta, por certo, do cambio dunha rúa, do nome dunha rúa de Ourense por outro nome, tamén unha mensaxe por correo electrónico solicitando, non me recordo xa, porque hai moitas cousas, pero, bueno, tamén outra solicitude que se metera a pleno. Entón, eu comprendo que a época estival é complicada, pero sí que será necesario que co grupo de traballo de relato nos unamos e que empecemos a aplicar ferramentas para que todas as demandas desemboquen e aplicando filtros de urxencia e o que sexa, vayan saindo. Pero, bueno, comprendo que non é o momento. De todos modos, se alguén cree que é necesario que neste tempo vayamos traballando na alguna outra cousa para ese pleno, pois... Tú decaes, Non. Eu teño un tema, pero claro, que ya non sei se hablarlo en concreto con el constitucional, o yo lo planteo aquí, ya me decís vosotros. El tema de la Plaza de Abastos, sabéis que va a afrontar una reforma. Una reforma fue una solicitud que hizo el PSOE en el Congreso, del 1,5% del presupuesto cultural. Para salir a flote con esa toma, solicitó voto favorable de la izquierda plural
y se quiere aprobar la propuesta que hacía el PSOE, hizo una enmienda que es transferible, que fue a llevar el documento así con esa enmienda. Claro, se entendía que del presupuesto cultural, que se tenía que afrontar una obra que era necesaria, entendía que era necesaria, pero que del presupuesto cultural entendía que no podía ser dedicada para una reforma comercial del macroproyecto que había de centro comercial, y como tal así se recogió en el Congreso y así ha sido aprobada. A mí me sorprendía hoy las declaraciones del alcalde y tal, de que bueno, que ya se iba a estudiar a ver cómo se usaba, que se iba a hablar con los promotores del proyecto y ya saber cómo. Entonces, que es una cosa completamente distinta, que eso está dedicado exclusivamente, y así se aprobó, para darle un enriquecimiento cultural al edificio en sí, una mejor de mantenimiento exterior, tanto exterior e interno, pero al edificio en sí, no a la zona comercial, y de mejora del entorno, o sea, para promoción turística, cultural y de mejora de... Y claro, yo veo que todo el tema, entonces no sé si ahí... De todos modos, si te parece, que, digo, porque no vamos a entrar a debatir o sea, no, claro, por eso decía que casi es mejor que lo tratáramos aparte de cómo podemos articular algo de... Digo, porque que si no... Pero sí... Apuntámoslo aquí. Sí, como pregunta o como aclaración, está ahora mismo la Universidad Popular acaban de presentarse casi 400 propuestas de cursos y no está muy claro cuáles van a ser los criterios para seleccionar esos cursos. Estaría bien, después de la transparencia, después de que eso fuese algo público, pues que se constatase cuáles van a ser los criterios. Hay criterios, na página web. As bases son públicas. As bases son públicas. Pero eso luego... Son criterios moi subjetivos, pero son. Claro, son. Ao día 31 teñen que... Pero vamos, a baremación está colgada con tantos puntos. Bueno, todos modos, por eso que como un robo, ¿no? Para que non sexan criterios tan subjetivos e tan subjetivos. Nesa liña tamén, que esquecímonos, hai unha pregunta en concreto de Raúl, algúns coñecedes que é de Bilúrico Medio Ambiente, que presentouse ao concurso da xestión das bicicletas, que por eso acordeime antes, ao que estou facendo eu o concurso de transportes de Ourense e o tema de mobilidade, vale, esa é a miña moción, estaba traballando neso. É un concurso que está aberto, estaba aberto o PSOE, que sabe que se iba a lanzar antes de que foran as eleccións, pero todavía non, e entón, bueno, pues está aí pendente. E hai a maiores que a contrata, as bicicletas estas, bueno, que están en cruz, que en teoría lanzouse antes das eleccións, e ese concurso lanzouse, que se presentou Raúl, non sei se vos presentaste ao final, non? E abriuse o primeiro sobre, non sei cando, pero entre a apertura do primeiro sobre e o segundo non pode pasar máis de 7 días, ou así legalmente. E leva un mes e medio de retraso, por lo tanto pedimos que se podíamos facer un rogo, non sei se como rogo como pregunta, para ver como está ese trámite e que o sacaran cada día. Máis cousas? Nada. Pues pasamos ao seguinte punto, que tamén é iso... Que é criterio de selección de persoal de libre designación. Dase coñecemento da proposta da alcaldía. Vale, hai unha proposta aí que, bueno, se leva pendurada un tempo, de todos modos, se a queredes consultar está aquí en papel, que, bueno, que viña a decir era que se nos daba a unha persoa a tempo completo. Non sei que categoría se lle daba, Xulio, igual controla máis ou alguén que estive con esto. Que categoría tiña? Auxiliar... non. Auxiliar político como persoal virtual. Entón, presentáronse varias propostas, non sei se vos lembrades na anterior asamblea, presentou Xulio unha, presentou Xosé outra, presentou Trini outra, e aos maiores despois por correo electrónico, eles quedaron coa encomenda de presentar unha entre os tres, e despois presentou Charlie outra por correo electrónico, e ao final da encomenda transaccional entre Trini, Xulio e Xosé foi imposible, entón, polo tanto, presentou unha Xulio e Trini. Xosé quedou libre, pero acabou presentando unha transaccional con Charlie, polo tanto, a día de hoxe, e se non me confundo, creo que hai dúas propostas, non? Unha proposta que defende Xulio e Trini, e outra proposta que defende Charlie e Xosé. Debería haber alguna máis. Se pode facer alguna proposta máis. Aquí que actúe mediación, en teoría, os tempos para presentalas e...
Claro, non sei, xa se me escapa. Bueno, supuestamente, claro, as emendas aí presentadas con 48 horas, sobre todo se os documentos cumplen os plazos establecidos, que son 6 días de antelación á Asamblea. Entón, entendo que non, porque se temos os protocolos, pues habría que respetalos. Xa aceptamos que as emendas se podan colar por correo electrónico, en Nampal, en WhatsApp, en cualquier parece. Pero claro, non sei, pero tamén tampouco quero que aquí eu que dicte Bueno, de todos modos, se vos parece, como hai dúas propostas, debates esas, se hai consenso mayoritario, se non, pues igual, si se abre... Sería unha proposta que solventaría, penso, moitas cuestións. Pero unha proposta nova, que pode ser igual unha proposta sobre algo xa que xa está planteado. Sería nova. Parto da base que nos estamos a confundir, vamos, estamos a trabucarnos. O tratamento que estamos facendo é casi como unha contratación, asumir un traballador, etc. Eu creo que deberíamos contar como 3+1. Isto non o fixemos de inicio e nos estamos equivocando. 3+1 estou máis referindo a 3 persoas que saliron elexidas, máis de 20, a min contaría como +1. E aparte sería idóneo, porque esa persoa +1 aparte estaría preparándose, estaría collendo a experiencia necesaria para que en caso de que unha desas outras 3 persoas, por circunstancias que poden ocurrir, que non vamos a decir, pero poden ser múltiples e moi diversas, fallar esa persoa estaría en disposición de asumirlo porque estáse xa bregando. Entón, a miña proposta sería que partir xa da lista electoral, que aparte reúnen a confianza total absoluta porque foi validada pola propia Asamblea. Evitámonos un montón de suspicacias, de líos, de competencias, de ira. Creo que, baixo mi punto, se pode dar alguna outra, pero creo que esa lista sería completamente válida. A parte sería manexar ese 3+1, porque eso de manexar un traballador é como un contrato, unha asencia de contratación que alguén falou. Eu penso que por aí estamos equivocando. Esa persoa debería ser posta a realizar unha serie de tarefas necesarias fora. Javi. Bueno, aquí entra ten unha remuneración, pero bueno. Sí, pero bueno, aquí entra tamén un pouco a min o rollo de seguir a lista, non me parece simplemente porque son dúas cousas completamente distintas. No. Bueno, é unha cuestión de orden. É unha cuestión, claro, se vos parece, o sea, se vos parece, mira, deus a posibilidade de explicar esta nova proposta, si ninguna das outras dúas propostas saen, por lo tanto, decaerían, e por lo tanto abriríase outra nova, un novo proceso, no que se pode coller esa proposta, ou outras, ou unha transaccional, ou que sexa, pero, quero dicir, empezamos debatindo as propostas que están na mesa, se ninguna das dúas vai para diante, pois lanzas unha nova proposta, e se esa nova proposta é esa, pois igual vai para diante, pero para cumprir tamén, non sei, tamén hai xente que levou unha traballera bárbara preparando toda a documentación, presentando en tempo, facendo transaccionais, contactando con Trini de Turquía, claro, entón, non sei, pero bueno, eu como non pode ser, considero o traballo feito, pero eso tamén non é óbice de por haber feito moito traballo. Non, pero quero dicir, por a miña consideración é total o traballo feito por outro. Pero digo que agora que escoitaba a tua reflexión, cada un de nós poderá estar reflexionando agora mesmo sobre isto, e cando se presenten as outras dúas propostas, pois igual dis, bueno, pois igual ten razón xa, e eu non creo nesta proposta. Entón, pois, se decaen, e haberá turno ou quenda para esa nova proposta. Non sei se te parece... É que quero dicir, é unha cuestión de forma. Sí, eu asumo que eu as cuestións formais a veces non estou tanto, entón, pois, bueno, pois, ben, eu asumo a cuestión formal que non teño ningún problema. Que non cabe, Queda pouca batería. Pues voy a ver que plaza la asamblea, Que esto ya... Pero non está cargado. Pero, bueno, esto tiene... Consume máis. No, de minutos. Por un tema formal, Llevamos 2 horas, sí, 40. Facer dúas tandadas, facer unha lectura en 1 minuto e medio do proceso A que se propón, unha lectura do proceso B que se propón e despois pasar a defensa. Digo para contextualizar e que fose anunciado
Vale, a primeira lectura sin entrar en mayores consideracións. Ya xa, que llegaba a ler a proposta. Vos lees a vos, e está. Así como bien. Vale, a primeira proposta, que é a de Trini e máis miña, nada, simplemente cuestións puntuais. É dicir, o cronograma que propoñemos é de 11 días, facemos referencia a 11 máis X días. En principio, os 11 días serían facer o proceso, unha petición de candidatos para un tribunal e para unha comisión de garantías. O tribunal que velaría pola xestión do proceso, unha comisión de garantías para dar sempre pé a calquer participante neste proceso a facer o recurso que estime pertinente. Eso levaría un día. O día seguinte o nomeamento do tribunal e da comisión, dar publicidade ao proceso, 3 días para a presentación de solicitudes, un día para sacar un listado provisional e posibles reclamacións, o día seguinte listado definitivo, comunicar data de exame, unha primeira proba, no seu caso, sairía a calificación o día seguinte, máis pé a recurso, o día seguinte entrevista e finalmente calificacións definitivas, 11 días. A maiores, no seu caso, valorar a solicitude de que tanto o grupo delegal, de que o grupo delegal realice un informe sobre a convocatoria e, no seu caso, que asuma tamén parte da confección da convocatoria. E, por último, hai un prazo que é evidente que se escapa a esta proposta, que é o prazo para ratificar o nomeamento, que sería na Asamblea, pois aí había un prazo de convocatoria da Asamblea que non entraría neste tema. Estructura do proceso. Dúas partes. A primeira parte sería un exame eliminatorio tipo test, cos contidos que se lle queiran dar, desde psicotécnico, cultura xeral, galego, coñecementos de documentos de Ourense, como, insisto, no de exame eliminatorio. En absoluto se trataría de acreditar ningún tipo de coñecementos. Simplemente, dada a magnitude dos que se presenten, poder facer un filtro. De feito, a proposta é desta primeira proba saldrían un máximo de 5 persoas para a entrevista. En o hipotético caso de que non houvese máis de 10 candidaturas, máis de 10 candidatos, esta primeira proba non se faría, sería só entrevista. Relacionamos unha serie de méritos que podrían alegar os candidatos a efectos de consideración, non os vou a ler, pero, pode ter formación académica, idiomas, cursos, talleres, experiencia laboral e outros, temos desde situación de desempregado e outro que facemos referencia co xenérico de outros, os que se consideran. A nosa proposta é, os requisitos dos candidatos é calquera, non poñemos limitación neste sentido, e simplemente un par de temas instrumentales, é que as solicitudes que se presenten sen documentación, e a documentación no seu caso se presentaría no último estadio, que sería a entrevista, onde sí, efectivamente, se cotexaría a veracidade da mesma. Isto así a grosso modo, e sen entrar en máis cousas, é un pouco a estrutura para que vos fagades unha idea. Vale, bueno, pois eu teño a proposta de Xavi, que, bueno, na cuestión dos requisitos, esta última que comentaba Xulio, ele establece que ten que ser un integrante de Ourense en común, xa que un cargo de confianza, e trámites de confianza, bueno, pois se genera nun ámbito de traballo como de Ourense en común. Logo, que o grupo municipal, é dicir, as concelleiras, son as que teñen atribuída por lei a capacidade para elegir as persoas, por tanto, condiciona, non? Deixa un pouco aberta a posibilidade de que ou ben se as concelleiras as que o elixan, ou ben deleguen na Asamblea a elección deste persoal, pero sempre terían dereito, digamos, de revogar esa persoa se non teñan a confianza das concelleiras electas, non? Pasando, logo establece unha lista, non? Sería unha lista, entón iría pasando a lista, non? Digamos. Bueno, vou non ler así para que non quede suspicante, vale? Dice, a Asamblea Común, máximo órgano en toma de decisións, será que decidirá que persoa designa para a súa contratación se os concelleiros delegan nesta cumprindo con iso os puntos 3.1 e 3.5 do Código de Boa Gobernanza de Ourense Común. Vale, logo, bueno, pues establecen uns criterios de valoración, vale, de partida, pero non os baremos, vale? El non cree na ponderación dos criterios, senón que se establezan uns criterios e que sexa cada un o que sucesivamente, pois, faga a súa propia ponderación, non? Digamos que non establecer que a titulación académica coste un 20%, o sea, se son 20%, pois a non ser desempregado, ter certas situacións de risco de exclusión, o que sexa outro 20%, senón que establecer todos os criterios, vale, que cada un barreme máis ou menos, pois, como entenda, porque para un se entende que
que pagan poder ter máis peso nas cousas que outros, non? E ademais falla a reflexión de que toda condenación sempre é subjetiva, vale? Porque ti estableces os criterios que queres, uns os que queres ti, os que non queres non os metes, e logo a hora de puntuar tamén é algo subjetivo, porque ti puntuas en base a tua opinión subjetiva, vale un pouco esa reflexión. E logo, bueno, pois o procedimento sería basicamente un procedimento de 8 días, el publicaría a convocatoria pola rolda interna xeral, vaya, de Ourense en Común, abrindo o plazo de presentación de solicitudes, a xente presentarías, e, bueno, establece un cronograma que son de 8 días, se queres volver máis ou menos, aquí está. Día 1, aprobación da convocatoria pola Asamblea en Común. Día 2, publicación da convocatoria por vía interna na lista de correo de Ourense en Común, abrirse o plazo para enviar candidaturas. O día 5, pechase a convocatoria e publicase internamente a lista das candidatas admitidas. E ábrese o plazo para rogar a información recollida sobre as persoas candidatas, currículum vitae e cuestionario. Día 7, Asamblea en Común para a selección e nomeamento, e día 8, publicación dos resultados. Vale. Bueno, non sei se queres que explique un pouco o procedimento, pero tampouco creo que non ten moito máis. Tampouco vou ler aquí estas 4 follas. Vale, establece un cuestionario no currículum que vai máis ben pola situación persoal, vale? Se quería, pois, ademais dos datos, a situación laboral, situación económica, situación familiar, situación persoal, pois, diversidade funcional, tema de violencia de xénero, disponibilidade total ou parcial, de enseñanza, de vínculo co concello, se vive, se traballa, bueno, establece máis unha serie de criterios persoais, vale? E, basicamente, bueno, logo ten asociada a esta proposta unha convocatoria que xa, pois, limita requisitos máis formais e tal, pero que establece como un borrador, vale? Sería, pois, se sempre se aprobase esta proposta, se sometería a consenso esta convocatoria, pero podría ser outra convocatoria con os procesos distintos.